Tamén boa tarde aos que nos están seguindo a través de streaming e, a hora que sexa, tamén un saúdo para os que nos seguirán no futuro cando esta xornada, como todas as nosas actividades, quede subida a internet para uso e disfrute cando sexa e onde sexa por parte de quen sexa. Ben, benvidos a esta actividade organizada pola Asociación de Lingua, Literatura e Comunicación do Consello da Cultura Galega. Saúdo ao público, como xa fixen, saúdo de maneira especial aos nosos convidados e convidadas, con agradecemento pola disponibilidade, e tamén, naturalmente, as dúas persoas que actúan como coordinadoras desta xornada, que é unha xornada que continúa, en certo modo, ou en certo modo, continúa, realmente, porque xa se prevía como en dúas sesións diferenciadas, a que celebramos en abril do ano pasado, que daquela tiña en forma de seminario, co título Recursos e novas metodoloxías para as aulas de lingua galega e literatura, que se celebraba en colaboración co Instituto da Lingua Galega e que saiu publicada hoxe. É dicir, aquí co programa entregaronvos unha folliña deste tipo na que a través do código QR se pode acceder tamén a este recurso que de todas maneiras está subido en acceso libre na nosa web como todas as nosas publicacións as que se pode acceder libremente e se poden baixar para facer o uso que se queira delas. Esa publicación, que foi coordinada por María Álvarez de la Granja, por Emilia Fran de Rey e por Nel Vidal Barral, ten, naturalmente, como autores tamén outras persoas, Pilar Ponte e Sofía Rama, coa colaboración tamén do CDSG, no apéndice, e recolle o resultado daquel seminario feito a varias mans, con moitas voces diferentes, realmente unha sesión de exposición, de problemas, de propostas de solución, de debates, etc., que se condensan nesa publicación que saiu hoxe como antesala desa segunda parte do ciclo que aquí imos celebrar agora. E deste ano pon o acento, digo de maneira moi clara o título, sobre os desafíos provocados pola irrupción nas nosas vidas, pero tamén, sobre todo, a irrupción ou a disrupción, máis ben, dentro do mundo do ensino, da inteligencia artificial, que provocou un cataclismo en todos os niveis do ensino, pero, naturalmente, aínda de maneira máis preocupante, se se quere, naqueles niveis en que nós deberíamos estar axudando realmente a unha formación, logrando a propia acumulación de información para poder contrastala, para poder utilizala, para poder sintetizala, para poder comprendela e para poder construir algo novo nese sentido. E, ben, a inteligencia artificial non digo que a derramar todo ese traballo, non se me ocurrirá tal cousa, seguramente ben para favorecernos, pero cámbianos a vida radicalmente. Está coordinada por Elisa Fernández Rey, que é membro da sección de Lingua, Literatura e Comunicación do Consello da Cultura Galega, pero tamén é directora, investigadora do ILGA e IP da pata do equipo do ILGA que constitúe a pata lingüística necesaria para o proxecto NOS. E tamén por Francisco Dubel García, que tamén está ali sentado na segunda fila, tamén membro do ILGA, con distintas liñas de traballo de investigación sobre o galego moderno, pero tamén forma parte dese equipo que desde o ILGA participa no proxecto NOS. Un proxecto que, non sei se reparastes ben no título, porque sempre dicimos NOS, xa imos acabar confundindo os límites da revista NOS co proxecto NOS, unha especie de continuum, pero ten un subtítulo que convén lembrar aquí, que é o galego na sociedade, na economía e na inteligencia artificial. Eles dous son os coordinadores da xornada, por lo tanto, aínda que non no dio no programa, creo que cabe un novo agradecemento ao Instituto da Lingua Galega pola colaboración organizando a xornada de hoxe, e algo máis. Hoxe, ademais da publicación a que me refería, tamén nesta outra parte da folliña, tendes tamén o QR que permite acceder a un documento de traballo
que se chama iso a Inteligencia Artificial da Cultura Galega, Coñecemento, Usos e Opinións. Forma parte de de datos extraídos do Barómetro da Cultura Galega do ano 24. O barómetro é unha enquisa que nos facemos anualmente a principios de ano. Este ano, creo que teña apuntado entre o 10 de xaneiro e 24 de febreiro. É unha enquisa feita, neste caso, a 1018 entidades entrevistadas, portanto, un universo non pequeno. Entrevístase a persoas ou empresas, institucións que son axentes culturais, en sentido amplo. Entón, pregúntaselle sobre a súa situación como autónomos, como pequenos empresarios, como grandes empresarios, como xestores, como administradores, etc. Pregúntaselle pola súa percepción sobre a cultura, o estado da cultura. O cuestionario é moi amplo. E preguntouse tamén pola inteligencia artificial co ánimo de coñecer en que grao, cal é o seu nivel de coñecemento de entrada, canto creen eles, son sempre opinións, nós non contrastamos cos datos, queremos saber que opina o sector. Entón, que opinións teñen eles sobre a inteligencia artificial, que consecuencias prevén, positivas e negativas, hai un grao de coñecemento relativamente grande para a modernidade do asunto do que é a inteligencia artificial, hai moitos temores casi sempre causados pola incerteza, polas lagoas de descoñecemento que aínda sospeitan que teñen, etc. Por tanto, tamén pregúntaselles como creen eles que actuarán con respecto á incorporación destas tecnoloxías ao seu traballo no futuro próximo, inmediato ou futuro, sin máis. Pregúntase tamén se xa o están utilizando, de que maneira, para que, en que beneficios ven, en que medida lles vale ou non lles vale para nada. Que saber iso é o que está contido neste informe. Xa digo, non é un traballo de campo no sentido de comprobar realmente o uso efectivo, senón a percepción que o sector cultural no seu conxunto, xa digo, con 1018 enquisas, ten sobre a inteligencia artificial no mundo da xestión cultural e da produción, das industrias da cultura, etc., que non é equiparable ao mundo do ensino, pero que, tampouco está tan lonxe del, non? E son persoas que, de maneira habitual, teñen un grao de nivel cultural relativamente medio ou alto, pero non son técnicos, non son especialistas en informática, non teñen na súa maioría un currículum que avale un coñecemento profesional destes temas. Está aí para que quen queira velo e sacar as conclusións que queira. Sen máis, doulle a palabra a Elisa como coordinadora xornada de hoxe para que nos conte. Moitas grazas, Presidenta, moitas grazas pola presentación tamén do meu compañeiro Francisco Dubera e de mí mesma como coordinadores desta xornada e, desde logo, unha calurosa benvida a todas as persoas asistentes hoxe a este evento. Como moi ben decía a Presidenta, esta xornada dalle continuidade a un encontro que se celebrou o ano pasado, polo mes de abril, e que, como ela tamén sinalaba, do que derivou unha publicación a que poden acceder a través do código QR. Naquela ocasión, o ano pasado, o obxectivo era máis ben identificar diferentes tipos de recursos de aprendizaxe, que recursos había disponibles, avaliar as dificultades de acceso a eses recursos, como determinar e tamén determinar as súas carencias e as mudanzas que serían precisas desde o punto de vista metodolóxico. Daí deriva esta publicación que está xa disponible e onde hai dous relatorios,
o relatorio de Sofía Rama e o relatorio de Pilar Ponte. Son relatorios que elas presentaron, pero que despois discutiron, enriqueceron e no que participou moita outra xente, non todo o público asistente a ese encontro. No relatorio de Sofía Rama trátase a conveniencia de levar a cabo cambios metodolóxicos no ensino da lingua e literatura galegas na educación secundaria, céntrase máis nesa parte máis metodolóxica e trata bastante, presenta unha proposta, propón unha metodoloxía máis activa no marco do tratamento integrado de linguas. Pola parte do relatorio de Pilar Ponte, hai unha caracterización dos recursos existentes que están dispoñibles e tamén se detén nunha reflexión sobre as decisións que se deberían tomar á hora de deseñar unha ferramenta colaborativa no relativo a aspectos como os contidos, a estrutura, a selección de materiais, etc. Entón, este foi o encontro do ano pasado, como ben centrado no aspecto da metodoloxía do ensino e tamén dos recursos e as ferramentas dispoñibles. Este ano propoñemos nesta xornada que agora comeza unha perspectiva un pouco máis aberta que trata a intelixencia artificial e o impacto e o desafío que supón tamén no ensino. E non só no ensino secundario, sino especificamente no ensino de lingua e literatura galegas, porque ten tamén certos aspectos ou peculiaridades que conviría ter en conta. Titulamos, ou nesta ocasión propoñemos reflexionar sobre eses desafíos e sobre o impacto no ensino da lingua, literatura e cultura galegas. Pero tamén nos gustaría identificar as oportunidades que ofrece o manexo destas ferramentas e, de ser posible, tamén atopar algunhas claves que nos axuden a afrontar unha realidade que temos nas aulas, unha realidade a da intelixencia artificial ou dos produtos de intelixencia artificial que moitas veces pasa mesmo desapercibidos. A mí chamoume a atención cando falamos con profesorado de ensino medio para preparar este encontro que moitos deles manifestaban, bueno, as aulas aínda non chegou. Ese non é un problema que teñamos, porque chegará, pero aínda non chegou. Nese sentido, gustame moito a imaxe que escolleron, que non sei, está en letra pequeniña, pero está indicado que foi unha imaxe xerada con intelixencia artificial, en concreto con Midjourney, utilizando a cadea de texto Lingua, Literatura e Cultura Galegas de Galicia na secundaria, innovación, recursos e tecnoloxías de aprendizaxe, intelixencia artificial. Digamos, con ese prompt, con esa cadea de texto, pois xérase unha imaxe que para moita xente pasa desapercibida como unha imaxe xerada por intelixencia artificial. Polo tanto, nese sentido, pareceme que está moi ben escollida e agradezolles a suxestión aos compañeiros do Departamento de Actividades, a Rosa e a José. Efectivamente, a intelixencia artificial supón un desafío en xeral para a sociedade, pero un desafío tamén para o mundo laboral, para a xestión da información e da comunicación e, desde logo, tamén para o ensino. Estamos ante unha realidade que cambia a unha velocidade asombrosa, incluso as persoas que están desenvolvendo tecnoloxías, que están desenvolvendo ferramentas ou recursos baseados en intelixencia artificial non son quen de seguir o ritmo do que está saindo, do que se está producindo e, polo tanto, este é un desafío moi importante porque están aparecendo cada día cousas novas. Está claro que temos o desafío tamén no campo específico do ensino, da formación do profesorado, e non só, ou digamos, tanto o desafío de formación para un eventual uso como ferramenta nas aulas, tamén o desafío que supón identificar o uso por parte dos estudantes,
pero tamén darlles ás alumnas e aos alumnos as ferramentas, as competencias, as habilidades necesarias para que saiban manexalo dunha maneira adecuada. É tamén un desafío o acceso que os estudantes e as estudantes teñen a tecnoloxía, tanto por exceso como por defecto. O defecto vai afondar nas desigualdades e o exceso ou a excesiva facilidade de acceso a estas tecnoloxías fai que manexen grande cantidade de recursos, moitas veces sin a suficiente formación ou criterio que lles permita facelo dunha maneira máis ou menos crítica. E, finalmente, supón un desafío tamén para a lingua galega, para o ensino de lingua e literatura galega, porque somos unha lingua nunha situación sociolingüística de minorización e porque somos unha lingua tamén con poucos recursos. Hai oportunidades, hai maneiras de desenvolver tecnoloxía neste campo, pero supón tamén na nosa situación un caso particular. Probablemente moitos destes temas se tratarán e teremos ocasión de discutilos ao longo desta sesión, deste evento, que comezará coa conferencia de Lorena Casal, membro do Grupo de Investigación de Tecnoloxía Educativa da Universidade de Santiago de Compostela e, ademais, secretaria do Instituto de Ciencias de Educación, o ICE, que lle pasa como ILGA, que nos coñecen máis pola sigla que polo nome desenvolto. Despois haberá unha mesa redonda que moderará Francisco Duber, que leva por título Desafíos e oportunidades que ofrecen as tecnoloxías para o ensino da lingua, literatura e cultura galegas no ensino secundario. Entón, esperamos que a conferencia nos permita ter un marco sobre o que pensar e esperamos tamén que despois na mesa redonda teñamos oportunidade de debater e de ter un intercambio de ideas e de reflexión sobre estes asuntos. Na mesa redonda participan Ana Pérez Rico, da Asociación Sociopedagóxica Galega, a SPG, Fernando González Bao, do Centro Autonómico de Formación e Innovación, o CAFI, María José Malmierca, do Centro de Supercomputación de Galicia, o CESGA, e Fátima Leira Veloso, profesora do Instituto de Ensino Secundario Canido de Ferrol. Estou vendo que casi todos nos coñecen máis polas siglas. A SPG, a CAFI, CESGA, non somos as únicas. Ben, xa para rematar, quero dar, como xa anunciaba a presidenta cando fixo a presentación, estou como membro da sección de Lingua, Literatura e Comunicación, estou como directora do ILGA, estou como investigadora no ámbito das tecnoloxías, e xa que teño moitas gorras para poñer e sacar. En todo caso, con cada unha desas gorras, quero agradecerlles a todos os participantes, todas as persoas que van participar, tanto na conferencia como despois na mesa redonda, que aceptasen o noso convite, que veñan aquí falar destes temas, ás veces certamente controvertidos, porque é unha realidade moi nova que se nos pon diante dos ollos, pero estamos seguros de que todas as vosas intervencións nos axudarán a pensar, que nos darán elementos para a reflexión, pero esperamos que tamén para a acción dentro da práctica docente ou para a práctica docente. Así que moitas grazas de novo a todos e a todas e benvidos. Pois chamamos logo a mesa de Lorena Casal. Ben, comezamos entón coa conferencia de Lorena Casal. As persoas, os docentes e as docentes da Universidade de Santiago coñecémola ben polo noso centro de formación e tivemos ocasión, ademais de ser alumnas súas, así que é ben coñecida. É profesora no Departamento de Pedagogía e Didáctica da Facultade de Ciencias de Educación e, como dicía antes, membro do Grupo de Investigación de Tecnoloxía Educativa.
A súa actividade investigadora centrouse nos últimos anos na participación en máis de 15 proxectos europeos e nacionais nos que a tecnoloxía é a base da mellora dos procesos educativos e da vida das persoas. Este foco de investigación facilitou a publicación de numerosos artigos científicos en revistas de impacto e capítulos de libro en editoriais de recoñecido prestixio. A participación, ademais, en destacados congresos nacionais e internacionais que pon de manifesto a importancia outorgada a dar a coñecer os resultados da investigación e facilitar a transferencia á sociedade. Neste caso, é un pouco a actividade que queremos tamén levar a cabo hoxe aquí. Tamén conta con unha extensa experiencia en xestión, pois foi directora do Centro de Tecnoloxías para a Aprendizaxe, vicedecana de Calidade da Facultade de Ciencias de Educación e actualmente, como xa dixen, secretaria do ICE. Con relación ao tema que nos ocupa nesta xornada, a inteligencia artificial, destácase a súa participación nun grupo de traballo interuniversitario no ano 2022 para a petición da Xunta de Galicia facer un estudo para a incorporación da inteligencia artificial na educación non universitaria. Por outro lado, o traballo o Literacy in K-12 a Systematic Literature Review realizado con investigadores do CITIUS é un dos máis citados no campo no último ano. No mes de maio de 2024 participou como docente con compañeiros do CESGA e no marco do Plan de Formación e Innovación Docente da USC na actividade de formación do profesorado, inteligencia artificial e ensino-aprendizaxe de educación superior. Agradecemoslle moitísimo a súa presenza aquí, a súa conferencia e o seu perfil deixa ben á vista que unha das persoas con máis competencia para dar a conferencia que hoxe inaugura esta xornada. Moitísimas grazas, Lorena. Moitas grazas, Elisa, moitas grazas por esta benvida tan calurosa. En primeiro lugar, por suposto, teño que agradecer ao Consello da Cultura Galega e especialmente aos profesores Francisco Duberti e Elisa Fernández a invitación que me fixeron a min e ao meu grupo de investigación a participar hoxe nesta xornada tan necesaria e tan interesante. Necesaria por qué? Porque a inteligencia artificial forma parte xa da nosa vida diaria dende hai moito tempo, pero o seu interese increméntase exponencialmente en todos os eidos, no social, no político, no cultural, pero no educativo tamén, non? E todos os que estamos aquí pois nos adicamos á docencia. É un honor, a verdade, para min poder compartir hoxe aquí os achados e as conclusións derivadas do traballo do meu grupo de investigación con relación á inteligencia artificial no sistema educativo. Esta é unha liña de traballo, como dicían cando amablemente me presentaban, unha liña de traballo que iniciamos no ano 2022, cando a Xunta de Galicia contactou coas 3 universidades para que fixéramos unha proposta de integración da inteligencia artificial no ensino non universitario. É dicir, o que querían era que fixéramos unha proposta de alfabetización en IA do alumnado non universitario. Nese grupo de traballo participaron docentes das 3 universidades e algún docente tamén non universitario. Fixemos unha proposta, non vou a facer spoiler, a vou a presentar despois. Esa proposta ao final non se puido materializar e o que fixo a Xunta de Galicia nese caso foi introducir algunha asignatura específica en bacharelato, creo, e se empeza tamén agora na secundaria sobre inteligencia artificial. O bo dese traballo de un ano e medio intenso foi que conseguimos publicar un artigo moi interesante que a nós nos axudou a ver como se estaba alfabetizando no mundo o alumnado non universitario en inteligencia artificial. É dicir, que están facendo as escolas en diferentes países do mundo para que o noso alumnado aprenda inteligencia artificial. E é algo que tamén vamos a expoñer a continuación. Hoxe, temos aquí unha boa oportunidade para o intercambio de ideas e esa é un pouco a miña finalidade.
facer unha pequena presentación pola miña parte, pero me gustaría deixar un tempo para o diálogo e para un pouco ver cales son as prácticas que se están desenvolvendo especificamente en Galicia. Antes de iniciar, teño que dicirlles que, aínda que levamos tempo traballando, tamén co CESGA, teño aquí a miña compañeira María José Rodríguez Malmierca, que traballamos intensamente o tema, eu non teño recetas. E non teño recetas e, ademais, creo que non existen recetas en educación e tampouco existen para integrar tecnoloxías en educación. Polo tanto, non vou a sacar daqui da chistera recetas mágicas que nos van a permitir integrar a inteligencia artificial en educación, pero sí, o que sí teño e o que sí me gustaría compartir con todos vos son eses elementos que levamos traballando nestes últimos 2 anos e as propostas que están emerxendo gracias á investigación educativa que se está realizando tamén nos últimos anos. E iso é un pouco a finalidade desta conferencia, ver que é o que se está facendo a nivel mundial e desa visión que hai, pois tratar de traer ao noso ideas, propostas que nos sirvan para levar ás aulas e mellorar. Bueno, este é un pouco o guión, o esquema do que vamos a abordar aquí hoxe. Vamos a, en primeiro lugar, clarificar, aínda que xa o sabemos, pois que é a inteligencia artificial, abordar a disrupción destas tecnoloxías, se dixo aquí na presentación, xa se falou de tecnoloxía disruptiva, vamos a ver por que é unha tecnoloxía disruptiva. Vamos a centrarnos na inteligencia artificial en educación e, como consecuencia desa integración da IA en educación, esa necesidade de alfabetización en IA. Falamos de alfabetización de toda a cidadanía, pero o que nos interesa hoxe aquí é do alumnado e do profesorado. E vamos a finalizar poñendo foco, non pode ser de outro modo, na inteligencia artificial xenerativa. Bueno, en primeiro lugar, moi sencillo e moi rápido, que é a inteligencia artificial? Pois é unha tecnoloxía que, verdad, creceu exponencialmente nos últimos anos e é a converxencia entre unha enorme potencia informática, unha cantidade masiva de datos e algoritmos de aprendizaxe automática. Esos 3 elementos fan que a inteligencia artificial se teña desenvolvido dunha forma moi intensa nos últimos anos. A inteligencia artificial é a habilidade que ten unha máquina de presentar as mesmas capacidades que os seres humanos, mesmas capacidades entre comillas, como son o razonamento, a aprendizaxe, a creatividade, e eu poño aí sempre un interrogante, non? Porque aí a máquina propón, pero a creatividade humana é moito maior, e a capacidade de planear. É unha definición da Unión Europea. A máquina recibe datos, os procesa e responde. Expoñeremos máis adiante tamén algúns elementos a ter en conta nesta definición e na percepción do que é a inteligencia artificial. Por que? Porque falaremos de sesgos, de sesgo algorítmico, falaremos de privacidade, de seguridade dos datos e tamén de desafíos éticos. Bueno, vamos a facer un pouco de historia, non sodes profes de historia, verdad, sodes de lingua e de literatura, pero vamos a facer un pequeno repaso que nos permita chegar ata hoxe e comprender un pouco que o que está sucedendo hoxe é algo, digamos, máis intenso que en outras épocas, pero disrupcións hubo a sempre. Comenzamos na antigua Grecia con Sócrates, cando argumentou que a escritura ia provocar a desaparición da oralidade e da memoria. Continuamos co Renacemento e coa aparición da imprenta. A imprenta fixo que os cultos da época, verdad, se viran un pouco atentados porque o coñecemento se ia a difundir de forma masiva e xa non iba a haber control sobre o coñecemento, algo que supoñía un perigo. E, ademais, ese coñecemento se iba a distribuir na lengua vernácula e non no latín. Entón, foi un desafío moi importante tamén para esa época. Pero, sin dúbida, no Renacemento e a imprenta contribuíu a que o coñecemento chegara a moitas máis persoas. Marco aí, no ano 1950, o nacemento da disciplina de inteligencia artificial. Non foi realmente disruptivo, pero o poñemos aí porque é o noso tema, é o tema que vamos a tratar hoxe, é dicir, a inteligencia artificial nace no ano 1950 e lentamente foi evolucionando ata o que hoxe a coñecemos.
Sí que foi máis disruptivo en temas educativos pois a aparición dos medios audiovisuales, do vídeo. Por que? Porque facían perigar o rol docente. Parece que o vídeo iba a facer que o docente se sustituíra. Temos un vídeo, xa non necesitamos docente na aula. Foi un pouco ese choque neses momentos, nos anos 80, 90, hoxe sabemos que os nosos contidos educativos se generan estupendamente con vídeos que forman parte dos recursos e que non fixo que o docente desaparecera. Realmente disruptivo a nivel da IA xenerativa foi, por suposto, a aparición de Internet, verdad? No ano 1969, a aparición da web no ano 1990 e a aparición da web 2.0 no ano 2004. Estas tres tecnoloxías supuxeron a maior disrupción tecnolóxica con impacto en todos os sectores, tamén na educación. A posibilidade de Internet de desubicar a información dun único espazo físico, a ruptura espacio-temporal facilitada pola web e a posibilidade de crear e compartir contido na plataforma que era a web 2.0 supuxo unha nova forma de comunicarnos, de interactuar e tamén de facer educación e de xerar procesos de ensino-aprendizaxe. A inteligencia artificial xenerativa é unha tecnoloxía disruptiva. Xa dixemos esa palabra 2 veces hoxe aquí. Produce unha innovación significativa que altera ou despraza tecnoloxías existentes. Está cambiando e cambiará aínda máis comportamentos e dinámicas en todos os sectores, tamén na educación, no noso sector. Dende a súa creación, en maio do 2020, o seu crecemento foi realmente exponencial e é en 2023 cando esta tecnoloxía se convirte nunha tecnoloxía disruptiva. A inteligencia artificial supón un cambio de paradigma, creo que aí estamos todos de acordo, que introduce un novo enfoque ou un novo método que vai a cambiar como se fan as cousas. Xa non vamos a facer as cousas de igual forma. Eu, para preparar esta conferencia de hoxe, me apoiei en ferramentas de inteligencia artificial. Hai un ano, seguramente, estaría revisando papers e artículos. Agora, ademais de revisar esos papers, utilicei ferramentas de inteligencia artificial xenerativa. Todo se transforma e todo cambia. Se desafían modelos tradicionais, se desafía o modelo tradicional de ensino-aprendizaxe. Xa non vai a servir porque o noso alumnado está utilizando ferramentas de inteligencia artificial xenerativa. Veremos máis adiante como as está utilizando e que podemos facer para integralas no sistema e que sexan útiles para todos. Falamos dun crecemento rápido que alcanzou rapidamente unha amplia cuota de mercado nun moi corto período de tempo. Falamos de impacto en todos os sectores e isto é unha oportunidade. Dende o campo da tecnoloxía educativa consideramos que é realmente unha oportunidade, pero tamén é un desafío e se require que se deseñen novas adaptacións significativas en contraposición cos modelos tradicionais. Hai cousas que xa non van a funcionar e esta tecnoloxía está impulsando ese cambio. Nos está dando un impulso para que nós, os docentes, pensemos que é necesario o cambio e como debemos facer ese cambio. A inteligencia artificial xenerativa rompe de forma brusca coas prácticas tradicionais desenvolvidas ata agora. E o motivo fundamental é porque a IA xenerativa non reproduce os contidos, sino que os crea. Ata agora, traballábamos nunha dinámica constante de reproducción de contidos, poñer exercicios, o alumnado entrega un informe. Agora todo isto cambia coa IA xenerativa, porque a tecnoloxía non só reproduce, crea contidos novos e cada vez os crea dunha forma diferente e non hai posibilidade de identificar o plaxio. Polo tanto, isto é o realmente disruptivo. Xa non se reproduce coa tecnoloxía. A tecnoloxía é capaz de crear e recrear e cada vez de unha forma diferente. Bueno, falando un pouco das tecnoloxías disruptivas, e eu nas miñas aulas sempre utilizo este é o hiperciclo de Gartner. Entón, Gartner é unha consultora americana
Cada ano, esta consultora fai un análise das tecnoloxías que van a ter impacto na sociedade. Esta análise a publica sempre no mes de agosto. A que estades vendo é do ano 2023, é dicir, de agosto do ano pasado, aínda non temos a nova. Pero poden marcar aí arriba, con unha flechiña en cor morada, o pico de expectativas sobredimensionadas da curva de Gartner, e nese pico está a inteligencia artificial xenerativa. É dicir, Gartner o ano pasado xa sitúa a IA xenerativa no pico de expectativas e, ademais, está cunha cor azuliña, que aí non se aprecia moi ben. Esa cor azul significa que esta tecnoloxía se vai a adoptar masivamente nos próximos 5 anos. O que indica esa gráfica é o ciclo de vida de unha tecnoloxía e nos sitúa no 2023 a IA xenerativa como no pico das expectativas e como a tecnoloxía que se vai adoptar sí ou sí nos próximos 5 anos. Bueno, estamos falando dunha tecnoloxía emerxente, foco dunha enorme atención, con impacto en todos os sectores, pero cando falamos de inteligencia artificial hai diferentes tipos de inteligencia artificial. Nós, en educación, dicimos que, por un lado, temos un tipo de inteligencia artificial que dá soporte a procesos de ensino-aprendizaxe. E isto seguro que vos sona, porque seguro que vos sonan sistemas adaptativos, titores virtuales, algunha das ferramentas que ten o Moodle, que é a plataforma que empleamos, ten algo xa de inteligencia artificial, seguro que vos sonan cousas de analíticas de aprendizaxe. Bueno, todo isto que ten incorporados tecnoloxías de inteligencia artificial que vimos utilizando en educación dende hai décadas e que convivimos con elas. Pero, por outro lado, e este é o foco da sesión de hoxe, estamos falando de un tipo de tecnoloxía de inteligencia artificial que dá soporte a procesos cognitivos. E isto é moi diferente, é dicir, non é o mesmo dar un soporte a un proceso de ensino-aprendizaxe con un asistente virtual que me recorda ou que me di como vai o alumno na plataforma, que unha tecnoloxía que dá soporte a eses procesos cognitivos. E a inteligencia artificial xenerativa dá soporte a procesos cognitivos. O ChatGPT é a tecnoloxía, verdad, por excelencia en IA xenerativa que todos coñecemos, que saiu a finais do 2022, no 2023 con moita forza, e está convertíndose na aplicación con máis rápido crecemento da historia. Esta tecnoloxía, falamos de inteligencia artificial xenerativa, ten a capacidade de crear contidos en diferente formato. O sabemos, lle podemos pedir un texto, lle podemos pedir unha imaxe, como a da nosa xornada de hoxe, lle podemos pedir un vídeo e nos genera tamén un vídeo. É dicir, introducindo un prompt, nos crea un contido. O seu uso, estamos falando desta parte de aquí, de soporte a procesos cognitivos, o seu uso é adecuado. É adecuado sempre e cando sea un soporte ao proceso cognitivo e non o substitúa. E ese é o perigo. E ese é o perigo co que nos enfrentamos nas aulas. Se a ferramenta dá soporte a un proceso cognitivo, todo ben, o noso alumnado seguirá aprendendo. Agora, no momento no que a tecnoloxía substitúe o proceso cognitivo e substitúe, polo tanto, o mecanismo de aprendizaxe, aí sí que hai unha situación crítica que é necesario considerar e dar unha resposta. Con relación a isto, e antes de continuar, nós temos que dicirvos que o noso planteamento do noso grupo de investigación é que está en liña co uso responsable e crítico das tecnoloxías digitais en educación. É dicir, nós creemos que prohibir non é a solución. Creemos que prohibir que o alumnado utilice ChatGPT non vai a ser a solución. A solución vai a ser traballar co alumnado, traballar co profesorado, en utilizar de forma efectiva, ética, responsable e transparente este tipo de tecnoloxías. As tecnoloxías forman parte da nosa vida. Isto significa que van a ser usadas sí ou sí. Entón, consideramos que a súa integración dende a escola, ademais, vai a contribuir a unha educación integral do noso alumnado, de todo o alumnado, sin fendas. Porque falábamos antes das fendas da IA.
si se fai dende a escola, vamos a repercutirá menos a fenda que en moitas ocasións se produce debido á tecnoloxía. Bueno, mantemos que os responsables das políticas educativas deben fomentar que os sistemas educativos preparen os estudantes para unha sociedade na que terán que vivir coa inteligencia artificial, vivir e interactuar, porque forma parte da vida. Consecuentemente, serán os sistemas educativos os que teñan que adoptar de forma crítica, oportuna, esas tecnoloxías digitais en xeral, pero en particular tamén a aplicación da inteligencia artificial xenerativa. Temos unha responsabilidade no sistema educativo para isto, pero as políticas teñen que impulsar que sea na escola donde se aborde esta situación. Bueno, neste sentido, o proceso de transformación digital, de impulso do digital, emerxe, verdad, no ano 2000 Europa que fai bastante ben as cousas con relación ao que ten que ver coa transformación digital do sistema educativo. No ano 2000, co seu programa e-learning, informa Europa que é necesaria unha transformación digital do sistema educativo, considerando as tecnoloxías como unha base desa transformación. Para que? Para lograr unha educación equitativa e de calidade. Xa no ano 2000 decía isto Europa. Tras a pandemia, e tamén dende Europa, o Plan de Acción Digital 21-27, que ven dun plan anterior, o 18-20, ten como prioridade estratéxica o desenvolvemento dun ecosistema educativo digital de alto rendemento para mellorar as competencias e capacidades digitais. E neste plan de acción digital 21-27 sí que hai xa medidas específicas vinculadas á inteligencia artificial. A medida 6, que aborda directrices éticas para o uso da inteligencia artificial e os datos no ensino e na aprendizaxe, e a medida 8, tamén moi importante, Europa ten un marco de referencia, un marco de competencia digital docente. Todos nos estamos formando e avaliando a ver cal é o noso nivel nese marco de competencia. Pois indica Europa tamén que é necesario que ese marco de competencia inclúa a inteligencia artificial e as capacidades relacionadas cos datos, que aínda non as incluíu. É dicir, nese marco que temos de competencia digital docente, de competencia digital da cidadanía, é necesario, sí ou sí, incorporar aspectos de IA, datos e seguridade. Tamén a UNESCO pon o foco na inteligencia artificial e indica que é un dos maiores desafíos para a educación, e o liga directamente co Obxectivo de Desenvolvemento Sostible 4, que di que é necesario garantir unha educación inclusiva, equitativa e de calidade para promover oportunidades de aprendizaxe para toda a vida. É dicir, a UNESCO recoñece a importancia da formación en inteligencia artificial para promover esa educación inclusiva, equitativa, para todas as persoas e durante toda a vida. En España, nada, a LOMLOE no ano 2020 non menciona aspectos relacionados coa inteligencia artificial, sí que fala, verdade, de competencia digital, pero o Plan de Digitalización e Competencias Digitais do Sistema Educativo ten como obxectivo, ese plan indica mellorar na digitalización en educación, tanto no relativo aos medios tecnolóxicos disponibles na comunidade educativa como na integración. É dicir, temos ese plan que di hai que dotar de tecnoloxía, sí, pero hai que integrar esa tecnoloxía. E para integrar esa tecnoloxía, o foco, e o dicíamos antes, está na formación do profesorado, entre outras, en inteligencia artificial. Porque se non formamos o profesorado para a integración da inteligencia artificial nas aulas, por moita dotación tecnolóxica que teñamos, non vamos a obter bons resultados. E xa por último, a Estrategia Nacional de Inteligencia Artificial indica que un dos piares que debes de soster esa transformación digital na sociedade é de novo a educación e a formación en competencias digitais ao longo de toda a vida. E de maneira específica, a Estrategia Nacional de IA indica que é imprescindible a preparación e a capacitación en IA tanto do profesorado como do alumnado. A inclusión da inteligencia artificial no entorno formativo. Non se pode
E isto é moi importante, e hoy día ese documento non se pode restringir a integración da IA ás coñecidas áreas STEM, é dicir, a matemáticas, a ciencias, as enxeñerías e a informática. A inteligencia artificial se ten que integrar sí ou sí no campo humanístico e das ciencias sociales. E o remarcamos porque parece que cando se fala de inteligencia artificial se pensa en matemáticas, se pensa en enxeñería, se pensa en informática. E é necesario poñer en valor e demandar que a investigación tamén focalice sobre as humanidades e sobre as ciencias sociais. E tamén a Estrategia Nacional de IA alude á inclusión da IA en todas as etapas, dende infantil ata o bacharelato. En infantil, nenos e nenas acompañadas dunha forma máis intensa polo seu docente e en bacharelato, nenos e nenas xa traballando con IA dunha forma máis autónoma. Pero é necesario integrala, que sea unha tecnoloxía transparente. Cando unha tecnoloxía se integra, se inclúe nos procesos de ensino-aprendizaxe e se utiliza como un recurso máis, indica que é transparente. Necesitamos que estas tecnoloxías tamén se volvan transparentes e que sexan utilizadas de unha forma ordinaria en todas as etapas, por todo o alumnado, atendendo, eso sí, como veremos máis adiante, a cuestións éticas, de privacidade, seguridade, etc. Como vemos, a IA chegou para quedarse. Está claro, non? E diferentes organismos están impulsando que a IA se quede, e se quede, ademais, ordenando a súa formación no sistema educativo formal. É dicir, que o noso alumnado saia do sistema educativo preparado para enfrontarse a unha sociedade, a unha vida na que terá que interactuar coa inteligencia artificial. A Comisión Europea, no ano 2023, definiu 3 bloques básicos de alfabetización en IA. A Comisión Europea fala de ensinar para a IA, fala de ensinar con inteligencia artificial e fala de ensinar sobre inteligencia artificial. Ensinar para IA, que significa? Implica ou significa que todos os cidadáns, incluíndonos a nós, personal docente e o noso alumnado, poidamos interactuar con confianza, de forma crítica e segura, cos sistemas de inteligencia artificial. O obxectivo é dotar de coñecemento, habilidades e actitudes á cidadanía para vivir na era digital, para vivir no século XXI. A alfabetización do século XXI é diferente ao do XIX. Polo tanto, temos que dotar de coñecementos, habilidades e competencias. É preciso ensinar aos estudantes aspectos como que os motores de búsqueda, as redes sociais, as plataformas de contido, utilizan algoritmos para xerar respostas adaptadas ao usuario individual. O alumnado, os adolescentes, os nosos fillos, os nosos estudantes nas escolas non saben como funcionan os algoritmos das redes sociais. Eles pensan que o que reciben na rede é a realidade e non saben que a rede ten un algoritmo que fai e que che mostra o que ti queres ver. E iso é parte da alfabetización fundamental do noso alumnado, saber como funcionan os algoritmos das tecnoloxías e das redes sociais en particular. Tamén teñen que saber que os datos que se generan a través de ferramentas de inteligencia artificial conteñen sesgos, que esos datos están sesgados, e están sesgados porque os datos se recollen de diferentes fontes, de diferentes sitios, e que, ademais, todo o que se comparte públicamente en liña pode ser utilizado tamén para adestrar os sistemas de inteligencia artificial. Paralelamente, os docentes poden incorporar contido digital creado con IA nas aulas. É aconsellable que todos os docentes adquiramos competencias para o uso de inteligencia artificial para que esas ferramentas e ese uso que fagamos mellore a accesibilidade a ferramentas e dispositivos de todos os estudantes, tamén dos estudantes que teñen, por exemplo, unha discapacidade visual e que non poden ler o texto, pero que así o poden oír. Entón, temos que pensar en todo este tipo de aplicacións, en alfabetizarnos nestas aplicacións para favorecer estes procesos.
Falamos tamén de ensino con inteligencia artificial. Claro, aquí utilizamos os sistemas de inteligencia artificial para o logro de obxectivos educativos. Neste caso, non só se inclúe o xuízo pedagóxico de cando utilizalos, senón tamén o coñecemento sobre o funcionamento, e volvemos, dos algoritmos subyacentes, dos modelos pedagóxicos e dos datos que se están utilizando. Utilizamos a IA para ensinar con IA, pero atendendo a como funcionan estes sistemas. E, por último, falamos de ensinar sobre inteligencia artificial como un dos eixos centrais e unha competencia fundamental do noso alumnado e tamén de nós mesmos. Temos que fomentar a alfabetización en IA, ensinar sobre IA, dicíamos antes, en todas as idades, en todos os niveles educativos, dende unha dimensión tecnolóxica, pero tamén dende unha dimensión humana. Falamos de como funciona técnicamente a máquina, como funciona o software, pero vamos a ver tamén aspectos relacionados coa ética, coa privacidade, co respeto, coa transparencia, etcétera, etcétera. Teñen que confluir eses dous elementos. En definitiva, temos que adquirir novas competencias e estar preparados para o futuro, o actual, o que xa é, o do mes de setembro que empezamos o curso, e tamén para o futuro. A inteligencia artificial está transformando a educación e a vai a transformar aínda máis. E a nosa responsabilidade pois é que todos e todas adquiran as habilidades necesarias para aproveitar os seus beneficios e para utilizala de forma ética e responsable. Bueno, pero que se está facendo nas escolas, como vos dicíamos antes, para alfabetizar en IA o alumnado? Vos dicíamos que no ano 2023 realizamos con colegas do CITIUS unha revisión sistemática de como se estaba alfabetizando en IA no mundo, a nivel mundial. Que están facendo as escolas para que o alumnado aprenda cousa con IA, aprenda sobre IA e sea consciente de que a IA está formando parte da súa vida? Bueno, no ano 2023 fixemos este estudo e identificamos dous focos de análise, é dicir, despois de revisar, e non vos quero mentir, pois máis de 800 artigos publicados nunha base de datos específica, identificamos que había dúas tendencias, é dicir, se estaba escribindo sobre dúas cousas. A primeira delas sobre as experiencias que se estaban realizando nas escolas. Que estaban facendo as escolas para alfabetizar o alumnado? E había outra tendencia que era, chamamos perspectiva teórica, que era que di a investigación sobre como se ten que alfabetizar o alumnado. Ben, pois como vos dicía, neste estudo, o estudo revelou que había, por un lado, experiencias e, por outro lado, perspectivas teóricas. As experiencias de aprendizaxe, é dicir, que se estaba facendo nas escolas cos talleres de robótica, por exemplo, que era o que facía, ou campamentos de verán, que facían tamén nas escolas. Bueno, pois o que se descubriu foi que as experiencias de aprendizaxe para alfabetizar en IA o alumnado se centraban en competencias técnicas. Fixadevos que antes falábamos de elementos humanistas. Estos talleres que facían se centraban moito na parte técnica, como funciona o aparato, el cacharro, el artefacto. Nun ámbito específico, normalmente vinculado a esas asignaturas STEM. Rara vez atopamos cousas que non estiveran vinculadas a esas materias. E apenas se avaliaba o alumnado, se o alumnado comprendía ou non conceptos de IA. É dicir, había experiencias, sobre todo en áreas STEM, coñecementos técnicos específicos e pouco avaliadas. Por outro lado, atopamos que había unha abundante literatura tamén que investigaba ou que propoñía diferentes propostas para a alfabetización en IA. E estas propostas teóricas, producto de investigación, o que dicían dunha forma moi clara é que a alfabetización en IA tiña que realizarse dende un enfoque interdisciplinar e atendendo sempre a un marco de competencias, é dicir, nada de ocurrencias.
Vamos a ter un marco de competencia digital. Nese marco de competencia vamos a integrar as competencias específicas en IA e esas competencias teñen que integrarse en todas as disciplinas. E a partir de aí se indicaba que non era recomendable aprender IA solo a través dunha asignatura, porque era como moi reduccionista, porque sí que se aprendía moitas cousas técnicas, pero non se aprendía que en lingua e literatura galega podes utilizar ferramentas de IA para traduccións, para perfeccionar a fonética dunha lingua, etc. É dicir, que hai ferramentas moi boas para a integración das linguas. E se poñía foco, estas investigacións poñían o foco no traballo conxunto de docentes, expertos en IA e pedagogos. Claro, despois de toda esta análise, non se ve moi ben, pero isto foi a proposta que nos fixemos de como integrar a IA, a alfabetización en IA en Galicia. Claro, aí marcamos en amarelo os puntos clave, que eran docentes, expertos en IA, técnicos e pedagogos. Docentes, por qué? Porque saben o contido disciplinar. Sabedes moito das vosas materias. Pedagogos, por qué? Porque, bueno, algo sabemos de metodoloxía didáctica e de como deseñar procesos de ensino-aprendizaxe. E os expertos en IA porque nos decían cales eran as competencias fundamentales que é necesario aprender con relación a IA. Todo isto en base a unha metodoloxía de aprendizaxe baseada en proxectos e integrando a perspectiva de xénero, que era moi importante, porque se vía que quedaban un pouco as rapazas novamente relegadas no uso destas tecnoloxías cando se estudaron as experiencias que realizaban as escolas. Entón, o que propoñíamos era un modelo de aprendizaxe baseado en proxectos interdisciplinar con perspectiva de xénero e no que formaran parte esos tres axentes, con base a ideas de co-creación de proxectos conxuntos e implementalos así nas escolas. Este foi un pouco o resultado desa actividade. Bueno, pero para que vamos a integrar a inteligencia artificial nos procesos de ensino-aprendizaxe? Bueno, isto é como calquera tecnoloxía. Nos, no meu grupo de investigación, que levamos o grupo creado pola profesora Beatriz Hebreiro no 1990 e, moita tecnoloxía. E sempre que collemos un proxecto, tamén vexo aquí a María, que traballamos moito co CESGA, dicimos, vale, a ver, esta tecnoloxía, como vai a mellorar o proceso de ensino-aprendizaxe? Se a mellora, venga, vamos a utilizala. Ou, esta tecnoloxía, como vai a mellorar a calidade de vida das persoas? Vai a facilitar a inclusión educativa? Esas son as dúas condicións. É dicir, ou melloras o proceso ou melloras a calidade de vida da persoa e a inclusión educativa. Entón, partindo desta premisa, consideramos que sí, que a inteligencia artificial pode mellorar procesos de ensino-aprendizaxe e pode mellorar a calidade de vida das persoas que teñen, por exemplo, algunha dificultade ou algunha discapacidade. Polo tanto, sí, é necesario integrala no sistema educativo. Esta diapositiva, esta imaxe, non me equivoquei, xa puxemos antes, verdade? Claro, antes a puxemos un pouco para ver que a inteligencia artificial xa levaba moito tempo con nós e que ora nos centrábamos na parte de apoio aos procesos cognitivos. Vámonos a centrar agora nesta parte, na inteligencia artificial que dá soporte aos procesos cognitivos, é dicir, a inteligencia artificial xenerativa. E falamos de integración da inteligencia artificial xenerativa nas escolas, verdade? E cando se fala de integración de calquera tecnoloxía, hai un modelo. É dicir, como se integran as tecnoloxías? Pois hai un modelo que se chama SARM, que nos indica que as tecnoloxías se integran desta forma. As dúas primeiras patas do proceso, o 1 e o 2, o que fan é unha integración moi superficial. Se substitúe normalmente unha tecnoloxía por outro. Polo menos, por exemplo, sustitución, pois en vez de tomar notas con lápiz e papel, utilizo un procesador de textos. Bueno, estou introducindo unha tecnoloxía, pero non estou realizando unha modificación metodolóxica. Vou á segunda parte, o aumento. Bueno, aquí xa hai algo, unha mellora funcional, porque un exemplo pode ser de aumento, pois utilizar unha base de datos específica para buscar información. Aí sí que a tecnoloxía produce unha pequena modificación. Pero claro, de aí pasamos xa a
procesos de transformación. Vale? Entón, nesos procesos de transformación temos tamén dous elementos. Un máis inicial, que é o da modificación, e outro máis avanzado, que é o da redefinición. Na modificación, pois, se consegue unha redefinición, unha mellora significativa, un cambio metodolóxico baseado nas tecnoloxías. Por exemplo, que o noso alumnado estude os pintores máis importantes do Prado, deseñando un escenario en realidade virtual cunha das ferramentas que ten o CESGA maravillosas e que nese escenario de realidade virtual poida ubicar pinturas e estudar os pintores representativos. Aí falamos dunha modificación sustantiva da metodoloxía. Estamos utilizando as tecnoloxías para enriquecer un proceso. E redefinición, cando creamos novos ambientes de aprendizaxe, cando podemos traballar colaborativamente con o alumnado de outra escola que se non chega a ser polas tecnoloxías non poderíamos realizar tarefas conxuntas. Cando preparamos materiales utilizando ChatGPT para unha presentación e o facemos ademais de forma colaborativa e analizando de forma crítica o contido que nos devolva a ferramenta. Aí estamos facendo un proceso de transformación. De todos modos, poñemos aí que a innovación tecnolóxica exixe un cambio de estrategias. Hai un profesor, un catedrático de Tecnoloxía Educativa da Universidade de Málaga que sempre di nas súas conferencias algo que eu creo que é moi importante, que é que pequenas innovacións generan sempre pequenas resistencias e grandes innovacións generan sempre grandes resistencias. Entón, nós, na nosa aula, co noso alumnado, cos nosos colegas de departamento, vamos a empezar introducindo, integrando a inteligencia artificial xenerativa con pequenas cousas que cambien metodolóxicamente parte da nosa materia, pero non pretendamos transformar o sistema educativo no mes de setembro porque non o vamos a conseguir. E non vayamos tampouco con esa idea porque senón nos vamos a frustrar. Entón, vamos a ir pouco a pouco, seguindo un modelo, un esquema e sendo conscientes de que sempre vamos a seguir avanzando. Ben, eu poño aquí algúns exemplos, pero como despois temos unha mesa redonda, seguramente van a salir moitos máis. A inteligencia artificial xenerativa presenta múltiples posibilidades respaldadas por estudos e por prácticas. Algúnas desas posibilidades, algúns exemplos, fixadevos que poñemos aí personalización e eu poño barra individualización do aprendizaxe. Vos digo, este fin de semana estiven a ler cousas sobre as posibilidades da inteligencia artificial xenerativa e hai un debate aberto sobre eses conceptos, personalización e individualización. E eu creo que estou na liña de que cando utilizamos o concepto individualización, poñemos o foco na máquina, é dicir, a inteligencia artificial xenerativa pode individualizar o proceso, por exemplo, utilizando un tutor, yo le pregunto a ChatGPT, me responde unha duda, é un proceso individual. Pero o tema da personalización, aí é necesario que interveña o docente. É dicir, cando personalizamos un proceso de aprendizaxe para un grupo de estudantes ou para un estudante, non chega só deixar a responsabilidade á máquina, sexa cal sexa esa máquina. Por iso falo de personalización e individualización. Creo que é máis acaído utilizar personalización cando nós como docentes intervimos nese proceso. Claro, por qué? Porque gracias a ferramentas de IA xenerativa podemos adaptar contidos de diferentes niveles. Nos pode propoñer un exercicio que faga o alumnado e pedirlle un exercicio un pouco máis complexo ou un exercicio que estea escrito noutra lingua para que ademais se traballe en competencias lingüísticas. Por exemplo, é dicir, podemos traballar con esa diversidade de opcións. Mellora as habilidades de escritura e edición. Os estudantes poden utilizar as ferramentas de IA xenerativa, por exemplo, en lingua e literatura, para xerar un borrador inicial. Lle fan unha pregunta sobre un tema e a máquina devolve o texto e sobre ese texto se pode revisar, se pode editar, se pode dar unha nova forma a ese texto, se pode ver se a traducción, por exemplo, é adecuada, se podemos propoñer unha traducción, etcétera, etcétera. Podemos crear recursos en diferentes formatos, texto, audio, vídeo. ChatGPT nesta última versión fai unhas imaxes que están moi ben, non? Incluso mapas para ver zonas, genera imaxes que se poden integrar moi ben
nas asignaturas. Moi importante, apoio á inclusión e á accesibilidade. Claro, un texto que, ademais, se pode ler ese texto, é dicir, hai un audio por detrás do texto ou unha imaxe que axuda a explicar un concepto que é complexo, pois todo iso vai a apoiar esa accesibilidade. A avaliación e a retroalimentación. Claro, falamos, por exemplo, de aplicacións de IA xenerativa para avaliar en base a criterios predefinidos. Lle podemos decir ao noso alumnado que faga unha consulta a ChatGPT, facemos grupos, cada grupo utiliza un prompt, vemos o que nos devolve e podemos avaliar como funciona todo eso. Podemos xerar preguntas, podemos crear rúbricas, unha galaxia de recursos educativos. E, por suposto, o desenvolvemento da competencia mediática e do pensamento crítico, a xestión da información. De onde ven esa información? Temos que saber que ChatGPT busca en todas as bases de datos falsas tamén, é dicir, pode haber fake news. É dicir, non sabemos se é real. ChatGPT, por defecto, non nos mostra as fontes das que bebe. Se queremos as fontes, yo temos que preguntar, pero ollo, porque a veces lle preguntamos pola fonte e se inventa a fonte. Claro, entón, todo isto o ten que saber tamén o alumnado. Isto que fai que nos enfrontemos dunha forma crítica ao resultado que nos arroja a ferramenta. Que non podemos creer cegamente niso, e unha práctica que podemos facer co alumnado é esa, traballar a fiabilidade da fonte. Bueno, pois, isto así é un pouco unha reflexión. A inteligencia artificial non só debe xerar respostas correctas, que son os procesos cognitivos básicos, sino que debe fomentar un entorno de aprendizaxe que promova a comprensión e o pensamento crítico. Se me escapou aí en castelán, e el pensamento crítico. É dicir, para que podo utilizar ChatGPT? Podo utilizar ChatGPT para facer unha pregunta e que me dé unha resposta, e xa está. Ou podo utilizar a ferramenta para facer unha pregunta que me dé unha resposta e analizar esa resposta. E ver o grado de fiabilidade da resposta. En que nivel nos quedamos? E o que sí que temos que ter claro é que non se pode sustituir o proceso de aprendizaxe, debe melloralo. Porque vamos a ver agora unha tira de elementos e vamos a ver que moitas veces hai que facer algo, lle pregunto e o deixo, e o proceso de aprendizaxe non se realizou. Porque o proceso de aprendizaxe, e vos o sabedes, que require? Pois pensar sobre algo, visualizalo mentalmente, escribilo moitas veces. Claro, ese proceso non pode ser sustituído. Pode ser mellorado, ampliado, pero non sustituído. Bueno, esta é que non me quero pasar de tempo, esta é un gráfico que o INTEF publicou este fin de semana ou a semana pasada de que supón a integración da IA no sistema educativo. Supón atender ao alumnado, atender ao profesorado e a administración, porque esos tres elementos van a utilizar as ferramentas dunha maneira diferente. O alumnado pode acceder non só para consumir contido, sino tamén para generar contido. O profesorado pode utilizalo como ferramenta para crear recursos, para soporte a aprendizaxe, para a xestión e igual a administración. Pero vemos que se destaca no centro desa imaxe novamente a necesidade da ética e do pensamento crítico. É dicir, que todo o centro é ese e a partir de aí usamos as ferramentas. Bueno, algunhas ideas relacionadas coa inteligencia artificial xenerativa, beneficios, riscos e retos educativos. Pois vamos a ver algunhas ideas relacionadas co profesorado. Vos que sodes profes, vamos a facer a transferencia a ver se o vemos así. Impacto positivo. Para que nos pode axudar a IA xenerativa no noso traballo? Pois para enriquecer contido educativo. Podo utilizar a IA xenerativa, por exemplo, para xerar unha imaxe que dea soporte a un texto que teño preparado para o meu alumnado. Fomento da creatividade. Bueno, pois a veces lle podo pedir a ferramenta de IA xenerativa que con este texto me genere un mapa conceptual ou me genere o texto noutro formato diferente. Mellora da productividade. Claro, porque tardo menos tempo.
si sei facelo ben. Hai que escribir moi ben o prompt, verdad? É dicir, temos que saber escribir moi ben o que decimos. María, que é unha experta en prompts, seguramente nos pode dar algunha pista de como redactar boas indicacións para que realmente melloren esta productividade. Falamos tamén de apoio na avaliación. Eu este ano, nalgúna das miñas materias, lle pedín a ChatGPT que con un texto me fixera preguntas que lle podía facer o alumnado na aula. E non o fixo mal. Me dou ideas sobre que podo preguntar ao alumnado sobre este texto. E a verdade é que saliron cousas moi interesantes. Apoio na individualización, personalización da aprendizaxe e, por suposto, vamos a mellorar a nosa competencia digital. Trasteando con estes artefactos, melloramos sí ou sí. Vale, algúns aspectos negativos, a ver si, e riscos, a ver si o vemos así tamén. Sobrevaloración da IA xenerativa. A IA xenerativa, como calquera outra tecnoloxía, non vai a resolver todos os problemas do sistema educativo. Non vai a resolver os problemas das aulas. É unha ferramenta máis que, utilizada de forma adecuada, vai a facer que algúns procesos melloren, pero nada máis. É unha tecnoloxía máis. Uso inadecuado de ferramentas de inteligencia artificial xenerativa. Claro, vamos a utilizalas de forma ética, responsable, segura, transparente. Evitemos a dependencia tecnolóxica. A tecnoloxía está moi ben, aquí estamos todos co noso móvil, verdad? Co noso iPad, coa tablet, porque nos facilita moitas cousas na vida, pero dunha forma contida. Pérdida de autoría de materiais académicos. Claro, todo o que me devolve ChatGPT, claro, os dereitos de autor de eso, pois xa veremos. Ou o que eu genero con ChatGPT é outro debate importante, interesante. Se eu genero esta imaxe, quen é o autor desta imaxe? É tamén un dilema interesante. Despersonalización do proceso de ensino-aprendizaxe, se o foco é a tecnoloxía. Vulneración da protección de datos, por suposto, e dos aspectos éticos. Sempre estamos redundando nos elementos éticos. Tamén no profesorado, boas prácticas. Falábamos aquí da necesidade de formación continua, da integración equilibrada da inteligencia artificial xenerativa no deseño instruccional das nosas materias e falamos de integración equilibrada. Vamos ir pouco a pouco. Pois, ao mellor, para unha práctica que teño na miña materia, vou introducir a inteligencia artificial xenerativa para traballar co alumnado. Fomento do comportamento ético e da protección de datos, desenvolvemento de contido educativo complementario, estos son todo boas prácticas, apoio á personalización da aprendizaxe, utilizar estas ferramentas como asistentes virtuales, pois teño unha dúbida e un chat que me responde facilmente, e tamén unha boa práctica porque impulsa novas formas de avaliar. Os retos. A integración natural. Falábamos antes de que a tecnoloxía sea transparente. Cando é transparente é que está ben integrada. Non é un elemento artificial na nosa aula. Uso inadecuado das ferramentas, dependencia da tecnoloxía, aspectos que estivemos vendo ata o de agora. Co alumnado, pois co alumnado hai un impacto positivo, que estas ferramentas nos poden axudar a traballar o pensamento crítico e a creatividade tamén. É dicir, porque traballando con elas e explicándolles como funciona, nos vai a permitir ese desenvolvemento do pensamento crítico. Prototipado de ideas, soporte para a aprendizaxe, mellora da productividade tamén, acceso a máis recursos e mellora tamén da competencia digital do alumnado. Aspectos negativos, pois tamén falamos de que pode ser fantástico para o pensamento crítico e a creatividade, pero tamén pode ser unha barreira, se lo juego todo a la tecnología. Entón, aí tamén temos que ter claro que é só unha ferramenta máis, non podemos xogar todas as nosas cartas a ela. Aprendizaxe superficial, é dicir, falábamos desos procesos cognitivos, é dicir, teñen que desenvolverse igualmente. Dependencia da tecnoloxía, contido xerado con erros e que eles non detectan esos erros, eso hai que traballalo. Falta de formación para curar información, é dicir, que sean capaces de identificar cando a información é boa, é mala, é rigurosa, non o é. Despersonalización do proceso, a fenda digital da que falábamos antes tamén, e uso deshonesto, aspectos éticos, protección de datos, etc.
Bueno, boas prácticas, soporte e desenvolvemento de competencias lingüísticas, traballar a información en diferentes formatos, utilizar a tecnoloxía como asistente virtual, conciencia ética e sensibilidade de cara aos datos personales. Claro, os retos son a preparación para unha sociedade na que ya está presente e a formación e a aprendizaxe constante. Bueno, agora, algunhas ideas para o deseño de actividades que estivemos experimentando. Bueno, claro, falábamos de que a inteligencia artificial xenerativa está impulsando cambios, verdad? Hai un cambio de paradigma. Se hai un cambio de paradigma, falamos dun cambio na metodoloxía de ensino-aprendizaxe. Pois como podemos deseñar actividades? Pois dende un enfoque competencial. É dicir, as actividades que agora pidamos ao alumnado teñen que servir para aplicar coñecemento, para resolver cousas, non para reproducir. Vamos a aplicar para resolver. Actividades baseadas en metodoloxías activas, é dicir, non é ler e reproducir, é indagar, poñemos aquí, analizar, explicar, experimentar, crear, resolver, formular hipóteses, tamén. Aprendizaxe baseada en proxectos, en problemas, en investigación, estudio de caso. Bueno, pequenas prácticas que podemos ir integrando nas nosas materias e tarefas contextualizadas. Vale, aquí, cerquiña de nós, no mundo real, no noso contexto cercano, na nosa cidade, en Galicia, pero aquí. Vale, e de cara á avaliación, bueno, pois a avaliación tamén se ve afectada por este novo cambio, por este novo paradigma. Pois ao mellor temos que pensar en outro tipo de avaliación, en entrevistas e defensas orais, poñer en valor a oralidade a hora de avaliar o noso alumnado, fomentar a orixinalidade, aplicar o coñecemento en vez de reproducir información. Tes estes datos, como resolves isto? Vale? Entregas parciais, non entregar un produto final, senón ir pouco a pouco. Uso de sesións de clase para facer os traballos e tarefas sempre contextualizadas. Bueno, aquí falamos de integrar a IA no plan de estudos, con directrices éticas, ter atención aos sesgos nos datos, nos algoritmos. Un algoritmo que é? Un algoritmo é unha opinión. É unha opinión. Alguén decide algo e alguén está decidindo que é o que a máquina nos ten que mostrar. O sea, iso é moi grave. Al quen domina a tecnoloxía, pues, non é por ser catastrofista ni distópica, pero parece que está dominando el mundo, porque quen define o algoritmo define o noso comportamento, casi. Entón, iso tamén o teñen que saber os rapaces. Privacidade e uso de datos persoais e logo algo tamén moi interesante vinculado coa inteligencia artificial, todos os procesos e os elementos que teñen que ver coa desinformación, coas fake news, coa manipulación informativa, que está en tema de plena actualidade potenciado pola inteligencia artificial. Bueno, e me despido xa con esta imaxe que me xenerou ChatGPT na súa quinta petición. Quero dicir, eu pedinlle a ChatGPT unha imaxe, unha nube de palabras e lle puxen o título da conferencia e algún aspecto que quería introducir. E non quería escribir a palabra sesgo. E cando a escribiu, que foi na cuarta opción que me dou, a escribía moi pequeniña. Claro, e tuven que decir explícitamente quero que escribas a palabra sesgo máis grande que... É dicir, que a máquina, bueno, pois lle pide esas cousas e che dá o que quere, pero aí está o noso pensamento crítico e a nosa competencia mediática para chegar a donde queremos, porque o sesgo, a ética, que aparece tamén por aí, é casi tan grande e tan importante como eso de inteligencia artificial xenerativa, aprendizaxe, datos, etcétera, etcétera. Bueno, pois con esta imaxe xerada por ChatGPT me despido aquí ata agora e, bueno, estarei encantada de abrir un momento de diálogo con todos vos para intercambiar e aprender da vosa experiencia tamén nas aulas. Moitas grazas. Ben, creo que temos... Ben, moitísimas grazas, Lorena, por esta magnífica conferencia e abro
unha pequena quenda de participación. Non temos moitísimo tempo, pero eu creo que paga a pena se hai algunha pregunta, comentario ou algo que queirades achegar. Sí. Eu estou moi obsesionado ca avaliación. Completamente. De xa non só se trata que avalies produtos, sino como os producen. E teñas que aprender, non? Non só valorar o estado final, Sino o proceso. Exacto. Entón, claro, aí o que propoñemos e o que levamos falando tamén con profesorado é ir avaliando ese proceso. E, claro, as aulas presenciais toman moito valor agora. Na época post-pandemia, a presencialidade está tomando un valor moi importante porque, además, permite que fagamos as cousas atendendo a criterios de calidade e de uso adecuado de ferramentas. É dicir, se eu estou na aula co meu alumnado, podemos utilizar calquera tipo de ferramenta, pero estamos todos aí, compartimos a idea e despois concienciaros de que non hai ningún problema por utilizar a ferramenta, pero hai que indicar que ferramenta, como se utilizou. De feito, nos programas na universidade, no mes de abril, creo que temos que facer os programas das nosas materias, non? Pois nos, nas materias que realizamos, das que somos docentes ou o meu grupo de investigación, xa poñemos en observacións que está permitido o uso de ferramentas de IA xenerativa, pero que é obrigatorio facer referencia ás ferramentas e que non pasa absolutamente nada. E nas aulas as tratamos de integrar, incluso nós, os docentes. É dicir, non pasa nada, utilizamos esta ferramenta e a partir dese resultado vamos generando cousas novas. E o que sí hai que cambiar o tipo de actividade que lle pedimos. É dicir, facer un traballo fin de grado, como estamos facendo agora, pois é máis difícil de controlar. Non? É dicir, e poñer en valor oralidade, poñer en valor respostas a cuestións concretas que se poidan ir formulando no momento. É dicir, é necesario cambiar o paradigma, totalmente, non? Sí, un pouco, se me permitides, o fío disto, a mí tamén é verdade, non? Preocúpame o da avaliación, pero tamén moitas veces esta cuestión do pensamento crítico. Porque, claro, ás veces utilizamos ese termo dunha maneira un pouco, non a lixeira, parece que é que vamos facer algo, temos como unha fórmula, unha receita para que eles teñan pensamento crítico. Bueno, eu creo que aí hai moitos elementos, bueno, ti saberás moito máis disto que a mí, pero unha das cousas que eu tamén vexo como usuaria de ChatGPT, que usa para resolver os problemas que me xorden moitas veces, pois é que, claro, tamén é moi importante os contidos que ti... Non, os contidos que ti adquirís, os teus coñecementos previos, non só a túa capacidade de cuestionar, é que ás veces, se ti non sabes, non podes cuestionar. Entón, necesitas coñecer e saber, e cando falamos de IA en ensino, eu moitas veces penso, todo isto está ben, e claro, podemos integralo, desenvolver actividades, desenvolver novos sistemas e novas visións e novos enfoques non só do proceso de... Bueno, a avaliación tamén forma parte do proceso de ensino-aprendizaxe, non? Pero é que tamén como imos facer para que eles adquiran eses coñecementos que, claro, estes sistemas que non acabo de... Aí como que me... Non sei que opinas disto, desta cuestión. Claro, nos dicíamos antes que o que non podemos é que a inteligencia artificial substitúa procesos cognitivos que ten que desenvolver o alumnado. É dicir, se o alumnado ten que saber facer algo, ten que saber facelo. E o coñecemento conceptual tamén é importante, a memorización é importante. É dicir, ese tipo de contidos ou ese tipo de ensino que pode vincularse a que sexa máis tradicional, aprendizaxe de conceptos, é que é necesario. Se non sabemos conceptos, non podemos avanzar. Entón, como nos ensinar conceptos con isto? Hai cousas que hai que aprender. Como as vamos a aprender? Pois seguramente, bueno, non o sei,
eu moitas veces o que propoño é, vamos a ver, vamos a traballar esta competencia con esta actividade. Para facer esta actividade tens que saber tal concepto, porque senón non podes aplicar, non podes resolver. E entón, con propostas de actividades con un enfoque máis competencial, pero onde o concepto e o coñecemento sexa un elemento moi importante. É dicir, hai que aprender cousas, porque é a base de procesos cognitivos superiores. Senón, non van a chegar nunca a poder facer operacións cognitivas complexas. É dicir, hai cousas que hai que traballar dende a aula e é importante afianzar ese coñecemento. Isto é unha ferramenta máis. Polo menos esa é un pouco a visión sobre esta tecnoloxía. É complexo, claro. Estamos aquí e sería moi interesante, o mellor, que nun par de meses puidéramos facer un encontro de boas prácticas. E venga, que é o que se está facendo? Que funcionou? Que non funcionou? Non, porque iso enriquece moito. Porque estamos todos, pois, experimentando, non? Tamén nas aulas universitarias, con o noso alumnado. Non sei se agora hai alguén que se anime. Bueno, tomamos aquí a palabra por isto das boas prácticas, que é unha idea estupenda. Moitas grazas, Lorena. Grazas tamén pola conferencia, e se vos parece pasamos á mesa redonda e despois tamén poderá intervir Lorena se hai algunha cousa para ela. Graciñas. Vamos a facer unha
Posta aquí a meu lado. Déjate que me... Boto eu máis para aquí. No, temos que corrernos, porque si non... Ai, Claro. perdón, que falta unha cadeira. Ti ali é unha na túa. Perdón. No, faltaba unha cadeira, porque estaban mal situados. No, e aí creo que sobra unha... No, non sobra. Que? Da secundaria. Vou poner tamén. Hai calor, e máis xa un nervio xa dai. Aí sí, tamén. O nervio non me podo quitar. No, eso non quedaba. Sí, un pouco, gracias. Alegrame escoitar iso, porque Hai un máis baixinho ca outro, pero se podes empezar, que digo o nome ao principio, vamos a empezalo por aí. 16, sí, porque sí, cando diga que eu controle que non diga o nome xa está. Sabes o que che digo? Se me deixas aí, perfecto. Ai, o que faltaba que me denunciaran por utilización de datos. Perfecto. Estupendo, gracias. Cando diga de aquí. Entón é audio, non é presentación. É audio, non é presentación. Perfecto, entón remítome a non presentar a miña. Eu trouxe unha por si acaso, eu estive na casa parte dunha e dicindo non vaya a ser. Perdón? Que me avisan alá? Perfecto. Que me avisan alá, xa dixo. Sí, pero Vale. bueno, a mí penso que non me dé pouco porque Xa, está dicho todo. comezamos. Va. Pero bueno, algo diremos, algo repetiremos. Ben, boas tardes ou boa tarde a todos. Sí, vamos comezar xa. Vamos comezar coa mesa redonda. Antes de nada, pois, quero presentar as persoas que van participar. Non é porque sou de que o burro vai adiante para que non se espante, senón como eu son moderador, pois penso que será mellor comezar presentándome por a min mesmo. Non? Eu son Francisco Duber, son membro do Instituto da Lingua Galega. Eu realmente o que me dedico no instituto e na facultade, a miña investigación é de dialectoloxía. O sea que tampouco teño unha relación enormísimamente directa co tema da inteligencia artificial. Pasa que estou entrando tamén no mundo da man de Elisa Fernández Rey, estamos entrando a través do proxecto NOS no mundo pois todo das tecnoloxías da linguaxe. Bueno, acompáñame na mesa Ana María Pérez Rico, que é mestra de formación, mestra de educación primaria no CEI Multilingüe Unión Mugardesa, onde tamén realiza as tarefas de xefa de estudos, é vicepresidenta da ASPG, como dicía antes Elisa, coñecémonos por as islas, a Asociación Estratégica Galega. No seu currículum dicía que segue a formarse e que segue a formarse ademais formando, tanto de maneira activa como pasiva. Realmente formar os demais tamén é unha forma de formarse un mesmo. Recibiu varios premios e recoñecementos polos seus traballos, sobre todo no favorecemento da inclusión. Tamén está Fátima Leira Veloso, que é profesora de Lingua e Literatura Galegas no IES Canido de Ferrol, onde tamén é vicedirectora, desde hai pouquiño tamén. É curioso porque comezou no mundo da televisión, estivo varios anos traballando no mundo do xornalismo audiovisual, foi premio Andalucía de xornalismo, chegou a recibir un premio Ondas polo tratamento do Prestige, e, sin embargo, nun cambio, pois agora dedícase ao ensino da lingua galega, que é un cambio considerable, pero vir da comunicación tamén seguramente mostra unhas perspectivas moi renovadoras. Tamén está María José Rodríguez Malmierca comigo, é doutora en Educación pola Universidade de Santiago, administradora de Learning e Colaboración no CESGA, e tamén mirando o seu currículo para preparar isto, descubrín que ela tamén exerceu de dialectóloga no Atlas Lingüístico do Bierzo. Hai tempo, pero tamén fixo, polo tanto, unha viaxe chegando moito máis longe que a miña. Ali tamén está Fernando González Bao, que é mestre tamén de formación, posúe un mestrado en procesos de formación, traballa no CAFI como asesor do Departamento de Educación Digital e ten experiencia coordinando proxectos de educación digital, participou con varias comunicacións sobre tecnoloxías
educativas, non? Estos somos os membros da mesa. Eu traía aquí unha pequena introdución, pero vou a saltar porque me están pedindo un salto do plan inicial. Entonces, vamos facer ese pequeno salto do plan inicial que vai facer Fátima e despois intentamos volver ao plano definitivo. Xusto co final, non? Había aí unha pregunta moi interesante sobre como avaliamos, non? Que creo que é unha dificultade que en realidade é como non nos se ganan ou como podemos saber se están a facer ver o traballo ou que facemos, non? Eu, como ese currículum de xornalismo, como vou chamar a atención, non? Como estamos ali tantas horas, que vou facer? Pois eu o que trouxen foi un traballo de dos meus rapaces que fixeron este ano, non? O libro de lectura do terceiro trimestre. Case unha lista grande de libros e o que lles pedía para avaliar a lectura do libro, pero tamén a súa oralidade. Ai, non se me oe co micro. Sí, non? É que eu move moito. Ai, claro, porque están grabándose para o streaming. Perdoade, entón pedíalles libro de lectura dunha listaxe grande e despois para a oralidade, non? Tamén que reproducisen os minutos que quixeran. Fixeronme 2, 7, 8, que me contasen o libro. E aquí teño dous rapaces. Vou saltar ao principio. Non son os máis claros, pero é Memorias dun neno labrego en versión cómic, que todos sabemos de que vai. Entón, eu creo que rapidamente idevos dar conta. Analizamos o contido, a lingua, xa sabedes que en Ferrol vainanos un pouco, pero non. Hai que facer un estudo do que pasa por ali, pero eles fan o que poden. Aí vai o primeiro. Novela escrita por Xosé Neira Vilas e publicada en 1961. Xa está. É unha das obras máis importantes da literatura galega e está narrada desde a perspectiva de Balbino, un neno campesiño de Galiza. Ben, esta novela relata a vida de Balbino, un neno que vive nunha aldea galega a mediados do século XX. A través dos seus ollos, o lector coñece as súas vivendas, os pensamentos e sentimentos. E Balbino é un neno pobre que vive coa súa familia nunha casa humilde e traballa nas leiras para axudar aos seus pais. A súa vida está marcada polas dificultades económicas, o traballo duro e a falta de oportunidades de educación. Esta novela está estructurada por capítulos cortos e cada un deles narrando un episodio distinto da vida de Balbino. Algunos episodios máis salientables inclúen a súa experiencia na escola, onde o mestre representa unha figura autoritaria, pero tamén unha fonte de coñecemento e esperanza para o futuro. A súa amizade con Lela, unha rapaza da aldea coa que comparte xogos e confidenciais, e as festas romarías, momentos de alegría e celebración na comunidade. A mí chamoume desta novela un aspecto chamoume a atención, que é a autenticidade e a sinceridade da novela, que a narración en primeira persoa de Balbino é moi emotiva e moi sincera, capturando a súa inocencia e as súas ilusións e os seus medos. E a linguaxe empregada é rica en expresións populares e ten moitos refráns en galegos, o que confira a novela un gran realismo e autenticidade, por así decirlo. E un personaxe destacado que me identificou, me gustou moito, foi Balbino, o protagonista e o narrador da novela, porque se nota que un neno sensible e reflexivo que mostra unha gran capacidade de observación e unha profunda conexión coa súa terra e a súa cultura. Ben, el se identifica con Balbino, non? E por que se identifica? Un neno reflexivo, non? Pero aquí non aparece ningún episodio. Onde está a profesora? Que lle pasa? Que lle pasa co seu amigo? Onde está Manolito? E o can? Que lle pasou ao can? Ben, e aquí está o segundo dos traballos presentados. Eu que vive e traballa na aldea. Traballa as terras do Manolito e o seu pai. Comeza o libro dicindo que está castigado porque lle botou algo na cara ao Manolito, que sempre se metía con el, pero non escoitaron o que este lle fixera antes. Balbino ten un perro que se chama Pachín.
e un irmán chamado Miguel, que foise vivir ás Américas para gañar cartos. Bota moito de menos porque era quen xogaba con el e que non protexía do seu pai. Un día, Balbino entra no terreo dun home que chamaban o Xudeo, buscando un foguete dunha festa. Este pensou que lle ia robar os pesegos, pero ao final falan un rato. Un día recibe a carta do Miguel e di que está moi ben que... Aquí vedes os detalles, aquí está o libro. Entón, un levou unha nota conforme a que leo o libro e valorei a súa oralidade, outro levou un 0. E que non levou outra cousa, e ninguén dixo nada da súa nota, porque eu simplemente non puiden comprobar que aquí había unha lectura do libro. Eu non sei se foi un chat GPT, que ten toda a pinta, ou se foi un cortapega do Google. Eu, o que vos digo que estou desexando que me enganen, estou desexando que haxa un bo chat GPT, que haxa pensamento crítico, que abran o libro, que lean un capítulo e que poñan unha parte no chat, esa parte é un neno reflexivo, é unha novela das máis importantes da literatura galega, e que polo medio metan algo do libro, e aí está aceptado, ese é un bo uso, eu non teño medo de que me usen, pero ao final os que conseguiron enganarme foron os que utilizaron a técnica máis antigua, que é contame de que vai. Contame de que vai. Ese sí, claro, non hai un... Agora mesmo, polo menos, estes nenos son de terceiro da ESO, pero incluso podo chegar a un segundo de BAC. Non hai un bo uso nos institutos deste tipo de ferramentas, porque non existe un traballo de creación a partir da ferramenta. O que existe é un copia e pega, vaime facilitar o traballo, non é mellorar o traballo, é solucionar no traballo. Ese é o problema. Eu creo que onde debemos traballar os profesores e as profesoras é en utilizar estas ferramentas. Entón, eu agora estaba pensando... E digo, ano que ven voulles dicir, voulles pedir que lean o libro e que creen un chat GPT. Que o creen. E a partir de aí que traballemos todos. E esa é a nota. Intenta enganar a profe cunha boa creación a partir da inteligencia artificial. E aí é onde traballamos todos. Iso sí que se pode facer. E pouco a pouco como podemos introducilo, non? Dentro de que eu descoñezo como traballar, e gustaríame como traballar máis amplamente con esta tecnoloxía, non? Porque creo que é moi interesante, pero moitas veces elas pérdense en facer as cousas rápidas. E iso é... Non hai problema de avaliación. Que problema imos ter de avaliación? Isto está moi claro, non? E iso é o que quería presentarvos. O que dicíamos antes desa obsesión que eu personalmente recoñezo que teño ca avaliación, porque, bueno, os nosos alumnos teñen que adquirir unha serie de conceptos que falábamos antes, teñen que adquirir uns conceptos e unhas destrezas, uns saberes que, saberes cousas, e teñen que adquirir uns saberes como, e con eses saberes que, eses saberes como, nós pretendemos que eles adquiran, os profesores de lingua galega, que adquiran as catro destrezas básicas, que saiban falar, que saiban escribir, que saiban ler, entender, e, sobre todo, no noso caso, que é en lingua galega. Tamén queremos que adquiran unha serie de coñecementos que lles permitan non só entender, sino tamén disfrutar, gozar, coñecer e desprexizarse, por exemplo, da literatura galega e a coñecer a literatura galega. E tamén temos seguramente unha intención todos, máis ou menos un compromiso, que é que transmitir uns valores positivos cara á lingua, á cultura e á literatura galegas, bueno, pois no proceso que temos de intentar normalizar a nosa lingua e a nosa cultura. Entón, esa é unha ferramenta nova que aparece, coa que temos, dicíamos antes, e a que non llevamos a escapar. Estaba eu onte na facultade e veume un alumno que teño problemas co inglés, non sei como traducir o título do TFG. E a miña resposta foi, espera que vamos preguntar a ChatGPT. Acabouse e xa non o traduciu. Por máis que despois prediques contra el, valo acabar usando. Entón, de que maneira a inteligencia artificial está facendo variar, vai variar a nosa vida. Entón, nós aquí, Elisa máis eu, pensamos levar esta mesa de maneira que fose o máis dialogante posible. Eu teño unhas preguntas preparadas para os membros da mesa, unhas que son xerais, que poden contestar pouco a pouco cada un deles, e despois outras que son concretas, para ir ordenando un pouco a conversa. A primeira pregunta é como aproveitarmos
as ferramentas para que este alumnado adquira aquelas destrezas e aqueles conceptos que lle permiten os conceptos que lle permiten facer as análises e tamén a maneira de desenvolver as análises. Pois, como podemos aproveitar estas ferramentas para que aprendan eses conceptos, para que aprendan, adquiran eses datos, porque, ao final, a memorización e o estudo vai ter que estar presente e tamén o uso deses elementos. Entón, na vosa experiencia, na vosa visión, que teñen de desafío, pero tamén que teñen de ferramenta de axuda. Quen participa? Sí, sin problema. Bueno, ahora estábamos falando xusto antes que iba a ser un pouco difícil atopar novos argumentos despois da excelente introducción que fixo Lorena, pero bueno, vamos a intentar complementalo. Vamos a facer como se fóramos os nosos chat GPT, vamos a intentar aumentar un pouco máis que non sustituir o que xa dixo Lorena, non? Ben, respecto a esta primeira pregunta, non? Como se pode aproveitar? Volvendo de novo tamén un pouco enganchando co que estaba dicindo Fátima, de momento o que estamos vindo e tamén xogando con esa primeira curva de Gartner, dicindo estamos agora é que realmente de un día para outro cambian as cousas, quero dicir, nós estamos dentro do CESGA que, bueno, eu non son da rama informática, pero sí que estamos ahora traballando en tecnoloxía educativa moito con inteligencia artificial, de feito, comezando proxectos de innovación educativa e demais. E cada semana, de verdade, cada semana saen cousas novas que deixan bello o que estivemos ensinando antonte, non? Entón é moi difícil realmente dar unhas recomendacións de un uso de algo concreto, sí, unhas pautas máis ou menos xerais, non? E o que estamos vindo é que tamén traballamos no curso que comentaba Lorena antes sobre inteligencia artificial, sobre todo xerativa para o profesorado da USC, como podemos, primeiro, entender como funcionan e como podemos mellorar o que producen. O fallo principal do teu alumno é que fixo o que fan todos os malos alumnos, que é copiar e pegar, así. Entón, eso, no mundo do chat GPT e as similares, é coller a cousa dicindo faime un resumo de tal, e punto, que é un prompt, unhas instruccións, non? Pero o mundo dos prompts, como comentábamos antes, é un mundo. O sea, realmente, e penso que aí temos moito que dicir a xente que somos de humanidades, de ciencias sociais e demais, porque xa había aí algún investigador de tema de inteligencia artificial norteamericano que decía que todo o que son este tipo de tecnoloxías, canto mellor é a introducción de datos, mellor é o produto, non? Fala, no contrario, fala de garbage in, garbage out, é dicir, se metes basura, vas a obter basura. Se o que metes é un tipo de busca, un tipo de cuestión básica, elemental, sin acotar, o que vas a obter é, encima en modo creativo, que podes hasta inventarlo, non? Para que podamos entender, podamos obter mellores resultados, necesitamos comprender como funciona e necesitamos optimizar todas esas búsquedas, non? Hai unhas estrategias, o sea, hai que aprender sobre a IA para poder obter bons resultados e tamén no proceso aprender, non? Bueno, falábamos antes un pouco de broma, pero tamén así, cando faz ese tipo de exercicio que supón facer un acotamento, que tamén supón facer unha persoalización, unha contextualización do que necesitas, en fin, hai unha serie de técnicas moi interesantes, non? Pero pásache como cando facíamos as chuletas daquelas nos exames, que acabas aprendendo no proceso, non? Quere decir que é a solución rápida que é o que buscan todos os alumnos, empezando por os que temos na casa, que ben sabemos como son, e en 2 minutos, por favor, faime o traballo que xa está, que o mando. Eso é o que pretenden, non? E non funciona. Funciona fatal porque canta moitísimo, non te fai falta ser moi xenio, non? Eso non significa que non poideran obter unha cousa moitísimo mellor, que sí que poden, e poden pegarcha. Entre outras cousas, por exemplo, non sei se estades moi afeitos, pero dentro do mundo destos dos chat GPT e compañía, que hai moitos outros, parece que hai só chat GPT porque foi o primeiro que saliu e invadiu. De feito, agora, porque como isto falamos de semana en semana, teño un compañeiro que está moito máis metido que a mí e me di, pois xa non é o chat GPT o mellor, é o Cloud 3.5. Digo, pois mira, parece ser que é bastante máis optimizado, que as respostas son mellores, que tal, non? Bueno, en calquera caso, calquera deles, o que nos permite é poder persoalizar o elemento, digamos, de coñecemento sobre unha base de coñecemento previa, o que chaman os GPTs personalizados, non? Quere decir que se eu, o alumno teu, houbera metido os seus traballos previos
e houbera formado a súa base de coñecemento coa forma que el ten de expresarse, co nivel de todo tipo, lingüístico, de todo, de coñecemento de vocabulario, tal e cual, e fai a pregunta da forma un pouco máis acotada de tendo en conta, e teño estas circunstancias, e participando, dándolle máis relevancia, por exemplo, os persoaxes e cousas así, houbera saído algo bastante máis decente, non? Pero, de novo, eso exixe tamén aprendizaxe sobre o momento, non? Bueno, non sei se me desviei absolutamente do tema original. Ese é un aproveitamento das ferramentas, non? Quizás deixo a palabra para que sigamos complementando cas ideas. Que me estou aquí un pouco rara, aprendi moitísimo contigo, Lorena, mil grazas ao Consello da Cultura Galega por convidar a SPG a estas xornadas. Eu o que vexo é que é necesario que o alumnado, todo o alumnado saiba quen é, non? O sea, ti cando unha persona, cando calquera falas con calquera, eu agora sei quen é ela e me fala, sei que fala con un argumento consolidado que fixo, non? E eu creo que toda esa parte é importantísima, non? Porque eles utilizan, e aquí estamos falando dunha ferramenta como se collemos un procesador de textos, e non exactamente eso. Que hai detrás, non? O que un pouco avanzabas ti, non? Quen é, cando ti interaccionas con esta máquina, non? Quen é? Quen está interaccionando realmente contigo? Que é o que te vai traer? Que sesgos te vai traer? Que non? O sea, como tes que facer ti a visión deste texto? Non? E eu creo que eso é o primeiro, antes de empezar, non? Si facilitamos que o alumnado saiba con quen está interaccionando como concepto, non? Non sei se se pode personalizar antes de que empece a procesar o texto ou empeces ti a interaccionar, pois levamos un camiño andado, non? Porque aí é onde podemos empezar a xenerar unha visión crítica da ferramenta, non? O sea, non o que te vai traer é correcto, non é unha calculadora que te vai poñer 6x5, vale, non é eso. É outro procesador que ten unhas condicións, non? Ten unha personalidade, bueno, entre aspas, non? Ten unha personalidade detrás. E eu penso, desde a miña ignorancia, que eu aprendi moito hoxe, e levo días e días lendo sobre isto, pero sei moito menos do que tal, pero sí que considero que a hora de educar aos nenos e as nenas, que o primeiro que teñen que saber é con quen están interaccionando, para que lles sirve e que teñen que criticar ou que sesgos ten ou onde teñen que poñer a lente para ver o que lles vai traer e o que eles teñen que mellorar, non? Desde onde teñen que facer esa visión crítica e a partir de eso, mellorar o que fagan, o texto, a presentación, calquera traballo dos que realizan. Eu tamén aquí sí que quería engadir que é tamén importante contemplar, sobre todo do punto de vista do profesorado, en relación ao aproveitamento da inteligencia artificial por parte do alumnado, un punto que tocou moito Lorena, que era de que realmente podríamos referenciar todo o rato a exposición de Lorena e arranxaríamos antes todo isto, pero bueno, é precisamente, efectivamente, hai unhas posibilidades de personalización, hai unhas posibilidades de darlle un contexto á inteligencia artificial, unha serie unha unidade que despois se emprega para referenciar precisamente. De feito, os últimos modelos que hai de linguaxe teñen unha cantidad de contexto moi grande. Pero tamén é certo que creo que neses puntos, aquí vou ser un pouco mal, atacar un pouco ese punto, que sí que hai que ter moito cuidado tamén coa introducción deses procesos sen unha reflexión previa moi grande. Porque, a fin de contas, cando estamos dándolle todo ese contexto, pois eu chego, collo un modelo de linguaxe online o máis potente que haxa, porque evidentemente se vou facer un traballo, vou intentar irme o mellor que teña, voulle colocar todo o contexto, todos os traballos que eu fixen, de que son un alumno deste nivel educativo, deste centro, deste tal, expresome deste xeito, fixen todos eses traballos, e eses datos despois quedan. Claro, entrenan. E a máquina é entrenada con eles. A min pasoume unha vez de estar empleando ChatGPT e introducirlle uns datos, está traballando con eles dun proxecto que levaba aí, unha aplicada miña particular, e despois máis adiante preguntarlle novamente noutra conta e que me respondese cousas que lle dixen na primeira. E aí foi tamén cando empecé, espera, porque isto ten moitas outras implicacións realmente que é moi importante non somente centrarse nese punto, senón tamén transmitirlle aos rapaces, e que hai que ter cuidado porque todo o que ti estás explicando é moi fácil, sobre todo cando ten ese modelo de chat, esquecer que todo o que estamos colocando aí, ao final, está baixo o control dunha entidade. E temos que sempre ter iso en conta. Eu, de feito, xa cando emprego, xa teño sempre detrás na cabeza que vou poñer exactamente, que contexto lle vou a dar, como podo darlle un contexto suficiente como para que faga unha chega relevante, pero non tanto como para que
poida acotarse o que estou facendo. E poida acotarse quen son, porque ao final tamén está vencellado a unha conta. Temos que haber unha conta para empregar a maior parte destes servizos. Eso permite facer perfis, por exemplo. Eses perfis despois, ademais, poden comercializarse. Entón, hai que ter moito cuidado nese punto. Eu creo que a integración, precisamente, sobre todo das ferramentas que son privadas, neste punto, sempre hai que tela con esa perspectiva, de fondo. Ten moita potencialidade, eu creo que, ademais, gustou moito, como dixo Lorena, que educar con IA, para IA, e ademais, eu, de feito, o que trouxen aquí un poquinho tamén, pensando, era empregando a IA como un medio para obter información, obter referencias, obter outras fontes, empregando ya como modelo de apoio tamén, precisamente é un exemplo do que, bueno, é un exemplo do que non fixeron, non fixo ese alumno, pero que podería ter feito. E despois tamén, eu vin algunhas experiencias de empregar a IA, que tamén parece moi interesante, como un medio para un proxecto. Por exemplo, TensorFlow, creo que era unha ferramenta que podía emplegarse para entrenar un modelo de aprendizaxe na aula. E podía facerse cousas moi interesantes, como, por exemplo, pois imos descargala, que ademais podemos executarla nos en local, e imos facer un recopilatorio das árbores que temos na zona. E imos darlle imaxes a esa IA para que recoñeza esas árbores e cando lle poñamos a folla diante nos diga que tipo de árbore é e o nome que ten en galego. É tamén aplicable coa fauna e coa flora. É un exemplo dese tipo de ferramentas. E despois, evidentemente, aquí creo que a grande parte a poden empregar para crear contido como mestre. Unha situación de aprendizaxe así interesante nesta liña para o alumnado deste curso. Eu son as 4 grandes posibilidades que lle vexo a IA no ámbito educativo, pero sí que a outra parte parece moi relevante tela moi en conta. Claro. Tamén, sí, eu tamén quero dicir que nós hoxe somos 40 docentes aquí que vimos porque queremos aprender, pero o coñecemento e aprendizaxe da inteligencia artificial non pode depender do que queira facer o profesor. Isto creo que estaremos todos de acordo, é dicir, formar o profesorado ten que ser unha obriga, non pode depender de que nós queiramos formarnos para axudar as nosas rapazas e rapaces. Temos que ter todas as ferramentas para poder entrar nunha aula e saber como guiálos, porque se non as temos e non temos a vontade, non pode depender da nosa vontade. Aí ten que haber, evidentemente, unhas horas que podamos dedicar, verdade, a aprender, e tamén ten que haber institucións que poñan todo o que teñen para que isto chegue ás aulas e chegue co mellor docente posible. Se a inteligencia artificial vai ser unha materia das aulas, eu quero que o profesorado que dea esa materia sexa experto. Non quero que sexa o que lle queden horas. Entendedes que é o que está a pasar? Eu quero que se son profesora tamén me podo formar. Eu non podo entrar nunha clase como profesora de lingua e literatura galega dar unha clase de inteligencia artificial. Non podo, porque non vou saber. Entón, creo que esa formación é absolutamente necesaria, porque entón podemos cometer estes erros enormes, non de non traballar con eles como se debe facer con elas. Sobre a formación, despois vamos preguntar máis adiante. Ti querías falar algo? Nada, estaba comentando sobre o que comenta Fernando, que efectivamente esa función discriminativa da IA, que hai dúas grandes tipos de IA, non? A que era moi popular, moi popular en ámbitos de investigación, e demais era discriminativa, que é esa que diferencia os tipos de follas, a que diferencia un gato ou un can e tal. E de feito hai unhas ferramentas estupendas para traballar na aula que podes entrenar esa IA. Lembro así algunha cousa desas que fixemos, Teachable Machine, por exemplo, de IBM, hai varias, que podes usar unha de Google, pero realmente a irrupción, digamos, a popularización que se fixo da IA é do outro tipo de IA, da IA xenerativa, que esa non ten moito que ver, ten que ver, claro que ten que ver, pero esa capacidade de creación, ademais multimodal, que non solamente é texto, que xera de todo, xera código, xera imaxe, vídeo, audio, realmente cousas increíbles. Esa é a que está producindo, penso, esa disrupción que comentaba Lorena antes, dunha forma moito máis rápida e máis agresiva, mentras que a outra era máis fácil de integrar. Porque realmente, pois isto claramente é unha cousa que está moi clara, a forma de ver aprendizaxe de aí, e non cuestiona nada do que tiñamos, pero a xenerativa realmente é moi diferente. E outra cousa tamén, simplemente moi breve,
Eu tampouco me fío nada das IAs de OpenAI, Gemini de Google e a outra de Claude, e todas as que hai. Pero hai tamén opción de código aberto. Por exemplo, o proxecto NOS está xerando ferramentas de código aberto. Como esa, hai outras moitas, dentro de un modelo que é moi coñecido, o de Oyama. Oyama permite que poidas cargar modelos de tipos de chat GPT máis pequenos, pero esos poden ser incluso fora de internet totalmente e podes facer as túas cousas. Eu penso que iso ten un potencial tamén de traballo educativo moi bo, sin arriscarnos a eso que estabas ti dicindo. Totalmente. Eu, de feito, dicía máis que nada porque, pensando sobre todo na parte do alumnado, os que temos tamén familiares nesa idade, tamén coñecemos perfectamente que eles non van ir a vou ao repositorio de Hugging Face a coller un modelo, instalarmo e demais, que van a ir. Van a ir ao que van a ir. Eu por iso dicía que sí que esa formación ten que estar evidentemente para os docentes, 100%, e despois tamén ten que transmitirse ao alumnado. Porque creo que dentro da IA, a IA ten, eu sempre vina con moitísimas potencialidades. É dicir, as aplicacións que ten son moi variadas, ten moita potencia, e ademais eu tamén creo que estamos todavía empezando con este tema. As IAs que hai agora todavía son moi específicas, non poden saírse do patrón onde están encaixadas. Empeza agora a verse, precisamente, sobre todo co de GPT-4, que cando empeza a integrar tamén o tema da imaxe e o recoñecemento de imaxe, pero pouco a pouco isto vai ser ampliando. Entón, a miña reflexión é sobre todo nesa liña, que o alumnado precisa tamén esa formación para saber que opcións hai e despois tamén recoñecer eses riscos que ten asociados ese uso. Sobre todo, por parte cando fan libremente, precisamente, é o perigo tamén de non darlle esa formación, que ao final a ferramenta a van a empregar, porque, a ver, todos aquí fomos adolescentes en algún momento, todos aquí alguna vez fomos un compañeiro de que vai o libro, porque non o lin a tempo. E claro, ás veces, eses camiños que son tan rápidos para eles, poden ter moitos perigos que eles non se dan conta todavía. E sí que é importante explicarles eses perigos. É importante guiálos, por iso é importante formalos no emprego destas ferramentas. Ben, pois outra pregunta que teño para todos ten que ver, volvemos á avaliación. Claro, de que maneira estes sistemas desafían os sistemas tradicionais de avaliación, e ao mellor resulta que os sistemas tradicionais de avaliación, polo que vimos antes, son menos desafiables, porque, ao final, se hai un exame oral, se hai unha entrevista ou incluso un horrible exame escrito sobre un material estudado, ao final, resulta que eses medios tradicionais, ao final, son tradicionais por algo, non? Entón, bueno, de que maneira poden desafiar, como podemos avaliar, sobre todo, como podemos avaliar o desempeño se sabemos que nos poden enganar, acabamos de verlo, de que maneira podemos ver que nos están enganando e, polo tanto, a avaliación supón que eles adquiriron aqueles conceptos, supón que adquiriron aquelas destrezas, e se o que nos ofrecen é, usando a palabra de moda, un fake, pois a avaliación será un fake. Entón, debemos modificar os sistemas de avaliación. Na vosa experiencia, que pensades? E como, de que maneira? Que debemos avaliar? E que debemos, non? É unha pregunta retórica que... Eu, agora mesmo, as programacións didácticas, agás nos cursos superiores, implican que temos que ter, verdade, moitos tipos de avaliación, porque é un sistema garantista co alumnado sempre. Entón, non vas ter só unha proba, pero é superinteresante ligar a ensinanza da lingua e literatura galega coa modernidade, con todas estas ferramentas. Somos unha lingua que estamos na sociedade actual, que podemos avalialos. Entón, home, non apostemos o 50% que nos creen do ChatGPT, pero por que non un 20% desa avaliación? Un 20% da avaliación dun rapaz ou unha rapaza influe na nota final. Algo, pero non, ti sabes o que vai estar ao redor do 5, o que vai estar ao redor do 7, o 2 e o 8. Entón, xa agora mesmo nas programacións, sobre todo deses cursos por debaixo do cuarto da ESO, primeiro de BAC e segundo xa están máis dirixidos a BAU, xa temos que acotar moito máis en probas escritas, pero os outros non. Dediquemos
E se a perdemos, que máis dá? Pero xa estou ligando a lingua galega co ChatGPT, xa son unha moderna utilizando a lingua galega. A min págame a pena que fagan esa ligación non só co inglés ou co francés, non con esas linguas poderosas, a miña tamén. A miña tamén, non? Sí, eu creo que hai, apuntou antes tamén Lorena, a necesidade, e sobre todo creo que no ensino da lingua, dos equipos multidisciplinares, non? E eu creo que a lingua, bueno, vos o sabedes, e sodes todos profes de lingua, os que estades aquí, cantos profes de outra materia estades aquí algunha? Claro, é que eu creo que as linguas se transmiten a partir de... Nós todas somos transmisores de linguas que estamos aquí, se seamos ou non profes de literatura de lingua galega. Entón, se non temos un equipo multidisciplinar que todo el, o sea, o que está traballando con inteligencia, as matemáticas con inteligencia artificial poida utilizar a lingua galega para transmitirle ao alumnado, eu creo que as oportunidades son as mesmas que temos agora. Non que, o sea, evidentemente a lingua galega está nunha situación ahora mismo, pois é unha lingua minorizada, non está na mesma situación que outras linguas. Entón, cambiar o proceso educativo de xeito que a inteligencia artificial nos permita crear un equipo grande, multidisciplinar, que traballe na ética, non? Porque eu non sei, isto preguntas expertas, claro, que sesgo hai coa lingua galega na... O sea, calquera neno pode interactuar igual na lingua galega que en calquera outra. Eu leín algo do proxecto Nós e decíades que estábamos no número 47, non? Pero penso que os nenos e as nenas non só necesitan que ti sexas referentes, senón que as referentes, como Lorena, por exemplo, na STEM, que falen a lingua galega, non? E que iso é o que redunda realmente despois na mellora da competencia dos nenos e das nenas, na autoestima e na transmisión de moito coñecemento, non? Entón, se a inteligencia artificial é capaz de incluir eso no sistema educativo, desa necesidade de que, sobre todo en secundaria, porque eu sou profe de primaria, sí que traballamos moito máis en equipo, eu dou todas as materias, matemáticas, lingua, entón é máis fácil, non? Pero si é certo que eu creo que o proceso, antes de cambiar a avaliación, temos que pensar que estamos avaliando, non? E o proceso ten que ser, o sea, hai que facer unha avaliación para ver se o proceso funciona e de que maneira cambiamos o proceso para que esa avaliación sempre sexa positiva. Non sei se o vedes así ou non, ou é unha reflexión en alto, pero eu creo que a gran carencia da lingua en todos os ámbitos, e neste, eu creo que a oportunidade da inteligencia artificial é que podemos anticiparnos, non? E podemos traballar en rede, ou podemos, pois, hoxe a mí me encantaría que saíra daqui un grupo de traballo interdisciplinar, axudado polas universidades, que falábamos Fátima e eu, viñemos xuntas, da pouca relación que temos desde os centros de ensino coas universidades, da carencia que temos de referentes para os nenos e as nenas de, pois, por exemplo, non sabía da túa asistencia, descubrina hoxe, sí, e non o digo con orgullo, digo como unha eiva, realmente, non? Porque nós temos que mostrar ao alumnado, pois, xente nosa competente, os de fora tamén, por suposto, me refiro, pero os nosos, non? E creo que aí sí que, bueno, pois que temos eivas que solo seremos capaces de afrontar en equipo, facendo un equipo. Bueno, este tipo de encontros nace precisamente desa... Nace dese... Nos, nas facultades tamén somos conscientes dese hiato, este encontro nace precisamente dun intento de pôr en común, de xuntar os dous mundos, non? Esa é a razón última de que hoxe esteamos aquí, e se daí o que diste, Xorde... Claro, Xorde, pois... Nada, estaba pensando, así un pouco de reflexión, como dice Ana, unha das cousas máis importantes, por exemplo, para os nenos de primaria ou tal, que empezan así a traballar por ordenador, que poidan facer unha pregunta e poidan facela na súa lingua, que non cambien, que non teñan que cambiar dependendo da ferramenta que usan. Afortunadamente, porque, como estábamos dicindo que isto vai a toda velocidade, hai meses únicamente era ChatGPT o que falaba galego. Agora, despois foi Gemini. Agora xa é Cloud, o sea que a presenza do galego realmente é moi importante, porque non só que entenda, sino que logo se exprese en galego correctamente, o mesmo que a importancia que ten o proxecto Nós, pero tamén todas estas ferramentas corporativas, que son as grandes que temos neste momento, sexan capaces de poder incorporar e de poñer o galego no mapa, a mesma altura do resto. Iso é moi importante. Sí, eu creo que aí, por exemplo, o inglés ten que perder.
Sí, clarísimamente, non? Porque se conseguimos que xa unha traducción, o sea, a inteligencia artificial, o que vai conseguir, unha das cousas, creo, non? É que a traducción sexa simultánea. Entón, non necesitas esa... E non o falo, eu creo que todas as linguas teñen o mesmo valor, non? Que son medios de comunicación. Pero digo porque, o sea, a lingua inglesa estaba ocupando un espazo aquí, penso, e unha perspectiva personal, que non lle correspondía, non? E moitas veces desplazando a nosa. E eu creo que aí tamén a inteligencia artificial a vexo como unha oportunidade para que a nosa estea exactamente en pé de igualdade coa nosa. Moito máis que os buscadores que antes non nos permitían. Moitas veces nos buscadores non que tiñamos de información, eles buscan en inglés castelán e traducen o galego. Se conseguimos coa inteligencia artificial que xa traballar en galego, que haxa eses referentes non tan importantes traballando en galego, iso é o que queremos todos, non? Poñer a lingua nun posto principal. Bueno, falábamos que entre eses obxectivos había o de adquirir as habilidades estritamente lingüísticas, coñecer tamén coñecementos de contidos de literatura, de historia da literatura, pero tamén falábamos de transmitir valores positivos, mellor no sentido que estades dicindo, o que eles vexan que poden empregar estas ferramentas empregando o galego, pois tamén é un elemento que aumenta o valor da lingua, non? Moitísimo. Totalmente. Sí, a ver, a lingua sempre tivo o valor que ten, como tal. Pero sí que é certo que é unha ferramenta que, dende logo, permite unha adaptación moito máis á persoa que está empregando esa ferramenta. Pero tamén o auxe das inteligencias artificiais, entre outras cousas, van permitir unha adaptabilidade en outras ferramentas moi grande. De feito, empeza a ver xa algún atisbo de introducción nalgúns dos navegadores que xa traducen automáticamente contidos, ás veces en que yo pidas, unhas veces mellor que a outras, pero bueno, é un inicio, é moito mellor do que se facía antes. Entón, claro, con ese tipo de ferramentas, evidentemente, temos aí unha potencialidade para pôr en valor a nosa lingua, permitir o seu uso en moitos ámbitos onde ata agora era moi complicado. É dicir, bueno, aquí, calquera persoa aquí que intente facer unha investigación en profundidade relacionada con un ámbito académico, se non empregaba o inglés, é dicir, as opcións que tiña eran escasísimas. E agora empezan a aparecer outras opcións. Eso, evidentemente, hai que pôr en valor. Eso é unha das grandes potencialidades que ten a inteligencia artificial. Incluso para os investigadores. Sí, claro, por eso mesmo, que permite esa facilidade. Despois, no tocante da avaliación, falamos antes de, bueno, é un obstáculo, vai contra a avaliación tradicional, digo sempre, é un complemento. É dicir, a mí, falando cun compañero que teño que traballa no ámbito da programación da tecnoloxía, díxome no seu momento, cando empezou todo isto, dicíame, antes, na miña empresa contrataban por currículum. Contrataban? Por currículum. E agora, a todo mundo se fai unha proba de programación. Empechado. Sen nada. Claro, por qué? Porque moita xente, cando amosaban os portfolios, amosaban moitas cousas feitas empregando en a medida repositorios como, bueno, os que xa había por aí disponibles. E de repente pasaron a empezar a facer probas. Entón, a avaliación no mundo educativo ten varias finalidades. Unha finalidade é a finalidade formativa, é unha avaliación que acompaña ao alumnado e vai vendo onde está fallando, por que está fallando e como podemos axudarle a mellorar. É unha final, unha versión de, vale, adquiriches de verdade estas competencias, estes contidos e demais. Entón, non se pode desbotar e dicir, bueno, non, esta forma de avaliación tradicional está mal. Hai cousas que poden ser avaliadas así e aínda teñen que ser avaliadas así. Falábamos antes de exposicións orais, falábamos antes de resolución de problemas in situ, onde non hai recursos. Creo que sí, tamén é moi importante por eso en valor. Hai outras formas de avaliación tamén que temos que ter en conta. Evidentemente, o proceso de traballo. Cando fan un proxecto grande, como traballades aí? Que pasos imos facendo? E o proxecto final é avaliar todo o proceso. Aí gustou moito, Lorena, imos che gastar o nome hoxe. Entre os 4 imos che gastar o nome, pero gustou moito precisamente esa forma de achegarse á educación interdisciplinar, que realmente é como se vive despois realmente na vida. Nós non temos compartimentos estancos, hemos empregando solamente as cousas dun lado ou do outro. Nos integramos todo o que temos para resolver unha situación problema. E o mellor, pois tamén o que dicías aí, Ana, temos que integrar. Ten que cambiar a metodoloxía xa para empezar, e despois tamén temos que cambiar a avaliación. Pero a avaliación ten moitos pasos,
hai que integrala en moitos, pero non se pode, eu creo que non podemos esgotar ningún, nin demonizar ningún, porque todos teñen unha función dentro do sistema. E ademais tamén o ámbito do coñecemento, falabas antes, María José, junto con Lorena, o tema de coñecer, tamén a directora, coñecer, hoxe en día, que di, bueno, as ferramentas, agora a información está toda aí, entón o coñecemento non é tan importante. Ás veces o coñecemento é aínda máis importante que antes, porque cando tes moitísima información, o coñecemento que ti tes é o que che permite categorizala, é o que che permite identificar cal é verídica, como podes atopar información que é totalmente certa e demais. Falando con este compañeiro, outra frase que me fixo moitísima gracia, dicíame, eu antes de que chegase a inteligencia artificial programaba en 3 horas e depuraba o código en 20 minutos. E dende que teño inteligencia artificial, programo en 30 minutos e depuro o código 6 horas. É tal cual. É dicir, pero pode facelo porque ten un coñecemento previo. Se non o tes, incurres en moito erro, porque non tes a capacidade de poder velo. Isto evidentemente afecta moito máis, sobre todo a medida que imos subindo máis no nivel de especialización do coñecemento. Pero creo que xa, dende idades temperás, podemos ir introducindo os nenos, as nenas, as necesidades de hai que controlar a materia. Isto é unha ferramenta que podes empregar, pero non é o sustituto, porque senón estás vendido. É dicir, no momento, vendida, no momento no que dependas desa ferramenta, se non a tes, xa está, tes un problema. E iso, non falando, agora vou falar de Ana, pero como mestra de primaria, non do que temos que aprender dos rapaces que chegan de primaria aos profes de secundaria, que traballos interdisciplinares, traballan os profes uns con outros, e dá a sensación de que teñen tempo. Teñen moita vontade, pero tamén no seu currículum buscan o tempo. Eu non sei. Buscan o tempo e veñen facendo uns traballos. Ese primeiro da ESO, que non queres que te toquen porque din de todo e saltan e corren, pero te presentan unhas cousas magníficas, non son nada lacazás nin lacazanas, senón que queren facer moitas cousas, non? E iso ven de primaria, na secundaria, ás veces, porque non temos tempo, imos apurados, hai que dar o currículum inteiro, non temos ese tempo, non? E o mellor colaboras cun profesor en determinado momento para facer unha exposición, un traballo, pero non entre todos. Eu creo que na secundaria temos que atopar ese tempo tamén, é fundamental. E despois de pensamento crítico, o que eu creo que imos gañar de inteligencia artificial é dar valor a materias, por exemplo, como oratoria, verdade? Que se nos fan filosofía, e que isto ten que ir, aí ten que ir para adiante. Esas materias que din que están a pico de rematar, non? Como vai rematar un pensamento crítico que nos implica a filosofía, a oratoria, co que poden aprender das fontes de información? Esas materias non poden desaparecer, porque son fundamentais na inteligencia artificial, non? E ademais, axudan a estruturar moito a linguaxe, non deixa de ser a forma na que nos estruturamos o noso pensamento. E a forma na que nos preparamos o noso discurso oral radica tamén moito en como interiorizado temos a linguaxe e como a manexamos. Entón, un bo manexo da linguaxe é o que despois facilítanos un bo manexo de todo o demais. E non ao revés, por tanto, sí, é unha parte fundamental, hai que traballar. O que dis do tema da coordinación en primaria, o secreto está en que o ser un mestre dando todo é moi fácil coordinarse con mesmo. Bueno, non, pero nos coordinamos, bueno, non que traballo, Si é certo que nos coordinamos moitísimo para moitísimos traballos, pero non é certo, o sea, temos a mesma sensación que vos, de non chegamos, e agora estaba pensando, por exemplo, que non teño libros, dou as aulas en galego todas as miñas, o tempo que me leva preparar os materiais, contextualizalos, traballo en Mugardos, vai todo en galego, espero que me aforre moitísimo tempo en inteligencia artificial, porque si é certo que, o sea, para traballar na nosa terra, na nosa lingua e contextualizar os nosos animais, os nosas plantas, o que falabades, tens que facer un traballo enxente de búsqueda de datos, de preparación de material, e non andamos sobradas de tempo, sempre ando co tempo así. Igual, engañamos máis, non sei, pero non, a sensación é sempre de ir un pouco afogados. Entón, eu penso que como ferramenta sí que a vexo como unha oportunidade de, bueno, pues de producir. Aí sí que quería facer unha pregunta, e é como podemos nos cambiar esa base de datos como personas, o sea, non a inteligencia artificial, o seu motor é unha base de datos sesgada,
Vale, como nós, como personas, o que decía el, que ti introduces datos, eses datos quedan na rede, nós como personas individuais de algún xeito podemos condicionar esa base de datos? E que tampouco funciona como unha base de datos, esa é a historia. Claro. O sea, bueno, eu non teño un perfil aí técnico como para poder explicar, non? Pero realmente toda esa base de información que é inxente, o sea, de milleiros e milleiros de datos, ten unha serie de algoritmos que logo, digamos que non están ordeadas, e logo tú recuperas esa ca túa busca, non? Ten eses algoritmos que precisamente permiten xerar coñecemento con diferentes capas de sistemas casi cercanos ou inspirados en como funciona un cerebro para xerar ese coñecemento. Esa é a diferencia entre unha base de datos tradicional. Que teñen sesgos, dende logo, por exemplo, estaba falando antes do tema das imaxes. Eu estaba en esa idea de isto vai virnos genial para preparar materiais, dende logo. Si ti buscas unha imaxe e xeras unha imaxe con un prompt dicendolle, pois mira, quero que sexa, non que sei, pois unos nenos, un grupo de nenos que está facendo non sei que. Vai xerar unhos nenos blancos con un peso normativo, con unas facciones absolutamente normativas, por suposto non va a haber ningún síndrome de Down, ese tipo de cousas, se non te das conta, sigues replicándoas. Por qué? Porque está entrenada con milleiros de imaxes que están disponibles. Como podes entrenar eso? Bueno, pois dándolle imaxes túas que queres que diferencien e dicíndolle explícitamente que queres que sexan de outro modo. Dicíndolle, inclúe dentro do grupo de nenos que o 50% sexan nenas, que sexan de diferentes etnias, que sexan de diferentes pesos. O sea, tes que ser consciente da forma que fan as cousas. E o mesmo tamén non pedir, esperar e xa, senón volver. O sea, as cousas nunca se... Cando valen de verdade na IA, teñen que ser feitas de varias veces, non? Vas refinando. E dis, vale, pero isto de onde o sacaches? Non, dalle igual peso a tal cousa que a tal outra. Vas acercando, o sea, é o que se chaman así como aproximacións en varias fases, non? E vai mellorando o resultado. E podes cuestionarlle e dicir, isto considero que ten un sesgo hacia non sei que, corrixe. E fai. Ademais, o pobre é moi educado, e dice, ai, perdón, tes razón. Sí, tes razón, vou intentarlo facer mellor. E de hecho, o sea, o que non podemos é pensar eso, como quedarnos de, non somos así pequeniños, eso que é moi grandísimo, farano ben. Non, temos que ser moi inquisitivos, e non nos vale calquera cousa, é como realmente conseguimos mellorar. É que o que dixo Fernando antes, non? Que el fixo unha serie de consultas cun perfil, entrou con outro perfil e daba as respostas, e significa que no uso está lo alimentando. Tal cual. Pero nós, por exemplo, as profes sabedelo pasan cos libros de texto. Nós temos que estar revisando, eu teño que estar revisando continuamente material que adapto porque ten sesgos, todo o material, os libros de texto, a nivel de igualdade, a nivel de presencia de distintas etnias, non existen, a nivel de diversidade non existe. Entón, o sea, ese traballo, penso que moitas estamos afeitas a facelo desde esa perspectiva. Pois iso é o que nutre a inteligencia artificial, así que replico os sesgos. De todo xeito, creo tamén que nese punto ainda estamos nos inicios e tamén por iso están as opcións que temos para entrenar unha inteligencia artificial son, sobre todo as grandes, moi escasas. É dicir, hai algunhas inteligencias artificiais nese punto que podemos empregar en local. De feito, hai alguna de imaxes, creo que era Stable Diffusion. Por exemplo, aí sí que podes entrenar ti unha inteligencia artificial de imaxes. Claro, que acontece? O mellor para unha persoa é unha tarea máxima, porque hai que cargala con milleiros de imaxes e deixala nun servidor que este funcionando e procesando. Pero sí que é certo que vendo un pouco a deriva que está collendo esta dinámica, é moi posible que daqui a un tempo se lle poida solicitar entrenamento específico e crear modelos. De feito, xa hai modelos feitos, hai páxinas onde podes coller modelos que a xente publicou entrenado para facer este tipo de imaxes. Por exemplo, entrenado para facer imaxes pixel art. Entrenado para facer imaxes, a deriva irá por aí. E despois tamén, o que tamén dicía María José, que temos que ser conscientes deses sesgos para poder corrixiros. Ao final, unha inteligencia artificial non deixa de ser unha recopilación inmensa de datos. Se os datos en sí mesmos non recollen a realidade tal e como é, porque cando se volcaron os datos, a xente que os blocou tamén tiña eses sesgos, hai que indicar. Se todo o mundo lle indica, potencialmente tamén ten a posibilidade de mellorar, porque vai aprender o que lle estamos dicindo. Pero sí, é unha perspectiva que tamén hai que ter moi en conta, sobre todo explicar aos nenos para que teñan en conta, e tamén nós como profesores e profesoras
pero tamén moi en conta precisamente para evitar caer neles e non cuestionar. A IA funciona efectivamente. Pregunta, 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 estuvo en riba constantemente, ata que vexo que o que hai realmente é un reflexo da realidade. E tamén, iso que implica, ter uns coñecementos previos. Se unha persoa non recibiu formación e non estivo vendo os perigos dos sesgos dentro das imaxes, e non estivo vendo a importancia de facer os materiais inclusivos, o mellor xera unha imaxe e quedas aí. Pero se temos eses coñecementos previos de haber estado traballando antes sobre estes temas, imos dicir, non, esta non me vale, porque esta ten estes perigos, e empezamos a pedirlle máis. Pero aí eu estou de acordo con Fátima que a formación debería ser obrigatoria. Para obligatoria, me refiro, non obligatoria, variada, non imos todos ese día. Quero che dicir, hai que abrir, claro, que o profesorado ten unha vida, ás veces. En algúns ámbitos eu penso que sí, que todos debíamos estar formados de lo mesmo. É que a formación é o capítulo seguinte, porque agora xa traio as cuestións así máis individualizadas, o que non implica, vou preguntar persoa por persoa, que os demais poidades intervir, preguntarlle, retrucar, non? Pola parte de formación, agora a primeira pregunta pois xa ven dirixida para ti, pois iso, como se debería actualizar ou como se debería adaptar os programas, a formación do profesorado, hai recursos para isto? Vale, pois a ver, nestes momentos a forma de funcionamento que hai na impartición dos cursos están precisamente baixo unha revisión continua, sobre todo ano a ano. Os cursos, moitos deles, son impartidos tamén por propios docentes dentro da rede que son expertos nas súas materias e ao longo de cada ano fan actualizacións. No caso particular de inteligencia artificial, este ano creo que houve alrededor duns 12 ou 16 cursos específicos para a primaria e para a secundaria. Houve un congreso bastante relevante de inteligencia artificial aquí en Santiago, na Cidade da Cultura, que viron, creo que foi máis de 800 docentes, se non lembro mal, onde falaron precisamente de todo isto, das implicacións éticas, dos perigos, dos sesgos e demais. Créanse novos cursos, evidentemente, vanse creando novos cursos relacionados coa temática de IA e tamén dentro desa temática coas implicacións éticas que hai, pero moitos deles vanse adaptando. Realmente, hai recursos? Hainos. O que pasa é que, evidentemente, tamén hai uns tempos. A tecnoloxía vai moito máis rápido que calquera adaptación que se pode facer a calquera sistema, sobre todo agora mesmo. Está habendo problemas nas partes máis punteras, onde hai moitísimo máis recursos que pode haber mesmo ás veces en algún país pequeno para adaptarse a estes cambios. Entón, estáse traballando niso. Sí que estás evidentemente intentando dar resposta e intentando dar resposta ás necesidades que o profesorado nos transmite por medio dos planes de formación permanente do centro, por medio da rede Platega de FEPROFE, por calquera medio que claramente temos ao noso alcance. O tema de IA estamos enfocando de varios xeitos distintos. Por unha banda temos os cursos específicos de inteligencia artificial que son moi concretos. Hai cursos tamén da materia de inteligencia artificial que comentou antes a Lorena que se creou. E despois tamén, en moitos dos cursos estás integrando, pero dun xeito un pouco máis tangencial, como ferramenta. Estás falando de como empregar a inteligencia artificial, por exemplo, para tarefas moi concretas dentro dos cursos de metodoloxías novas innovadoras. Estás falando de usos seguros e responsables das TIC, onde agora empezamos a meternos en tecnoloxía educativa, particularmente no ámbito das IAs tamén, en como empregar isto de xeito correcto, ético e coas seguridades necesarias co alumnado. Entón, a adaptación estáse facendo, estáse traballando nela, sí. Os principais riscos e dificultades que hai ao respecto, bueno, evidentemente, para empezar, o coñecemento de como funcionan as inteligencias artificiais. Aquí todo o mundo sabe cortes xerais como funcionan, pero se eu pregunto que é unha matriz de inteligencia artificial e pregunto como funciona unha, eu son o primeiro que non o sei, pero creo que ninguén aquí coñece 100%, e podo darche un exemplo de matriz de inteligencia artificial agora mesmo, das grandes, dos modelos de multilinguaxe e multimodo, porque son realmente unhas monstruosidades tremendas. Entón, hai unha necesidade de unha mellor documentación de como funciona isto para poder corrixir eses sesgos e telos tamén en conta. Hai tamén unha necesidade que virá a medida que vaya pasando o tempo de abaratamento dos custos. Non solamente pola parte privativa, senón tamén pola parte material. Eu teño un ordenador bastante potente na miña casa e ocurríseme instalar unha inteligencia artificial para xerar unha imaxe. Pois nada, aos 3 minutos estaba a miña tarxeta gráfica pidíndome socorro, porque o consumo que ten é moi grande. A medida que vai pasando o tempo tamén, eso vai se adaptando.
vai ir mellorando. Eso tamén vai dar unha maior accesibilidade. Como cando empeza toda a tecnoloxía, cando comeza, é un custo inmenso, é moi grande, é moi difícil integrala, e despois, a medida que se vai refinando, empeza a baixarse. Pasou co internet, pasou cos teléfonos móviles, pasou cos discos duros de estado sólido, e vai pasar tamén con inteligencia artificial, se sigue nesta mesma liña. Sí, porque eu lera, para preparar isto, estivemos xa pola mañán, por exemplo, lendo un informe que había da UNESCO que falaba de que as empresas son escuras, non permiten nin siquiera que chegues a comprender, non? Como están estructurados. Un dos retos, esos que facelo... Por eso do proxecto nos, que sería aberto, non? Claro. Pero tamén, bueno, como todo, tamén como va tan rápido, a legislación va bastante por detrás. De feito, todo o tema da protección de datos e demais, agora as grandes empresas tipo OpenAI e tal están a todas prisas comprando os dereitos de cousas que piratearon antes. E claro, están empezando a sair, como diste, isto sospeitosamente vende Reddit, vende de diferentes fontes, de periódicos que estaban abertos e tal. Entón, bueno, unha das cousas é, bueno, vamos a facer que isto non sexa unha cidade sin lei. Iso ten que estar dentro dun regulamento, e na protección tamén da información de outros autores. E tamén un código. En código deberían de rapiñar todo o que tiveran. En fin. E o do consumo, bueno, é unha cousa que ten que mirarse, porque poñer hola como te chamas, que consuma 3 veces máis que unha búsqueda de Google, ou que sei, tiña por aí datos de entrenar, porque realmente o que máis consume é entrenar unha IA, non? Leía por aí que había do orden de o consumo de entrenamento dunha IA era equivalente, unha pequena desos de Hugging Face, equivalente do consumo de 40 vivendas nun ano de unha familia. Madre mía, entón, bueno, aí xa están, traballando nos chips, traballando en cuántica, traballando en mil cousas, non? Queredes preguntar algo vos de formación? Se queredes preguntar ou alguén queira falar sobre esta parte? Da parte de formación do profesorado, tamén creo que sería interesante que se construísen cursos nos que xa deran ideas, sobre todo, de como utilizar, ademais de explicar, senón de como utilizar, que eu creo que moitos de nós gustaríamos ter, non que nos deran as actividades, pero polo menos poder ter un abano de actividades ou exercicios que puidéramos traballar no aspecto das linguas, porque eu quedome moi en traballar os textos, construir os textos, porque sei que podo facer moitísimas máis cousas con elas, non é con eles. Vale, a ver, tendo en conta, sí que é certo que moitas veces esas pinceladas de manexo danse nos cursos de metodoloxías. É dicir, nos cursos que dan, sobre todo, novas metodoloxías, moitas veces xa están empezando a incluir tamén pois como, mira, pois vimos facer un análisis textual ou como montar unha obra de teatro, e mira, ademais aquí podes empregar ChatGPT para facer isto de xeito particular. Así que o mellor que poderíamos intentar explicitarlo máis en un punto, pero como estes cursos sí que van se adaptando ano a ano, cada ano hai unha revisión, as persoas relatoras tamén, moitos deles están nas aulas, saben o que hai, saben o que pasa. Este ano, de feito, estive nun curso de gamificación onde precisamente un dos puntos que se tratou foi como empregar a inteligencia artificial para crear unha situación gamificada na aula. Foi unha das sesións, pois nada, 1 hora e media, pero bueno, son puntiños que sí que se van dando. Pero nestes momentos están moi integrados na parte metodolóxica, que realmente tamén consideramos que onde máis casa esa integración. De todos os xeitos, como tamén isto tamén entre que vai moi rápido e despois tamén que hai esas outras implicacións de ata que punto podemos chegar. Tamén queremos ter cautela a hora de formar a xente, formarla sempre dende un punto de vista de cautela. Vale, imos ir con cuidado, imos formar, pero imos prestar atención a que perigos podría haber se isto daqui de repente dá o pistoletazo de salida. Entón, tamén é certo que na formación intentamos dar esas dúas versións. Por unha parte, como podes empregala para cousas puntuais, e por outra banda, hai que ter cuidado con iso, e non se pode abrir de golpe a todo o mundo, e adiante todo o mundo que empeza a facer cousas, faced un pouco que vexades, porque hai moitas implicacións que temos que ter en conta e que todos os docentes teñen que ter en conta antes de empezar a traballar e integrar na aula, sobre todo cando están traballando con alumnado, e moi particularmente con alumnado minor de idade, por todo o tema de protección de datos. Sí, que tamén salía no informe da UNESCO continuamente da protección de datos. Mira, ata que punto, Ana, está xa para ti, ata que punto se aliña toda esta a revolución da inteligencia artificial
cos movimentos e iniciativas de innovación pedagóxica, esa era a pregunta que che mandaba. Que me mandabas, sí. Son aliados, inimigos? É que eu penso que como enemigos non os podemos ver porque están presentes, entón temos que poñernos sempre al lado, non? E sobre todo nesta revolución que eu penso que ten que ter detrás unha base social grande, informada, o que vamos facendo todo o tempo, para que toda esta tecnoloxía non nos leve a un camiño onde non queremos chegar, non? Se ao fin da inteligencia artificial o que queremos todos é que ao final nos leve a un mundo máis xusto, pois os movimentos de renovación pedagóxica que teñen unha base social e que beben desa base social e de como vai, temos que estar pois, aí, al lado, dentro, axudando, pero non nos podemos aliar, non o podemos ver como enemigo que ven aí, porque o enemigo está, me refiro, non pode ser, está, non o podemos ver así, non? Entón, pois teremos que estudar as oportunidades que nos dan para contribuir a mellorar pois, a vida das persoas. Alguén quer contestar algo? Que, por certo, antes quedoume unha dúbida sobre, e cando falabas ti tamén, sobre a autoría, que falaba desta autoría. Claro, por exemplo, quen é o autor do audio, quen é? Unha persoa. Claro, os dous audios son se eu fago un texto e, por exemplo, Caio, onde entrou el antes e me devolve frases que el creou, quen é o autor deste texto? Iso hai algunha regulación? Como está regulado eso, non? Porque tamén é un campo que hai que abordar. Eso nos estamos investigando moito polo tema precisamente da creación de contidos e agora mesmo non hai especificación de a quen pertence, pero sí que, claro, eu sou sempre, ao mellor nos están dando gato por lebre, pero moitas das empresas sí que din o que ti xeneres é teu, claro, pero non hai un marco legal detrás, entón moita xente está collendo iso e dicir, vale, é meu, por tanto podo facer o que queira porque estamos dando esta ferramenta, pero realmente marco regulador como tal detrás aínda non hai. De feito, a regulación de inteligencia artificial de Europa é un marco para que despois se elabore a legislación con máis forza. Saiu, creo que no mes de xuño, se non lembro mal, e aínda aí ten certa ambigüidade neses puntos, como mínimo. Por lo tanto, non saía onte que a Xunta estaba tamén vai crear un protocolo de inteligencia artificial para saber administrativamente que porcentaxe do que consultamos aos cidadáns está creado con inteligencia artificial que aínda se espera para setembro e aínda así parece ser que somos punteiros en Europa. Entón xa imos bastante atrás. É tan difícil iso. Dificilísimo. É tan difícil. Pues, como esos sistemas anticopia, ¿no? Que, bueno, estábamos falando antes do exemplo ese tan claro, ¿no? que tiñan todos os alumnos, pero que va a ser moi difícil, o sea, se poñerle puertas ao campo realmente. Pero sí que ten que quedar claro, o sea, necesitamos saber cando estás usando este tipo de ferramentas, dependendo do uso que lle fagas e tal, incluso a nivel de investigaciones, como hago, cito isto, non o cito, eso son unha autora, non? En fin, xeneras unha imaxe, xeneras parte de un texto, faz unha traducción. Hai algunhas, comentábamos aí no curso, que hai algunhas revistas que incluso prohíben explícitamente o uso da IA, outros non, te indican como referencialo, non sei se nas normas APA xa aparece algo deso, non? Pero está claro que pillou a todo o mundo co pé cruzado, que ainda non sacamos o pé. De feito, respecto desto, hai un tema que ainda é moito máis espinoso, que é o tema da imaxe e a voz. Hai servicios de IA de dobraxe de voz. Claro. Entón, a que pertence esa voz despois? Porque a voz é a miña, claramente. Claro, sí, son temas pellagudos que ainda estamos pendentes todos, creo que todo o mundo, creo que se subimos no escalafón ata moito máis arriba, está pendente de que exista unha regularización, porque agora mesmo a situación que está é moi difícil e aínda así regulalo vai ser moi complicado a medida que vaya facéndose máis fácil e máis factible o acceso. No momento no que eu poida ter unha inteligencia no meu ordenador, que vai controlar realmente o que eu lle dou, é dicir, vai ser un campo que vai ser complexo. Eu creo que é un dos grandes desafíos que sí que ten a implementación da IA na sociedade no seu conxunto. Porque na educación está máis restringido, quero dicir, xa por medo non imos utilizar ata ter un marco legal. Si, na educación ao final tamén non sei a tendencia. Aquí estou dicindo xa opinioloxía pura e dura, pero a medida que se vai facilitando e poden ir existindo ferramentas que podemos executarnos en local, co alumnado nun entorno seguro e demais,
eu sendo docente vou que faría, personalmente, pero bueno, é opinionoloxía pura porque non sei o que vai vir despois de todo isto. Pero bueno, se a liña que hai é máis ou menos similar a liña que seguiu outro software e outras aplicacións que hoxe en día poden empregarse, eu creo que a opción tamén un pouco máis ética precisamente é esa. Ese é un sistema que nós que controlamos, sabemos o que hai, sabemos o algoritmo que temos detrás, ten unha serie de vantaxes que, dende logo, son, desde un punto de vista, pesan moito máis que as desvantaxes que podemos ofrecer. A seguinte xa vai para ti, María José. Son dúas. Cales son os desafíos tecnolóxicos? Estarán estes recursos tecnolóxicos a disposición de todo o mundo? Falouse antes da brecha, entón estarán a disposición de todo o mundo? Ou será un factor que aumente a brecha social, que axude a pechala? Bueno, falando dos desafíos, xa falamos de algún, o sea que non é tampouco algo que non, eu creo que están máis así, falando un pouco de todo, non? Falábamos antes do enorme custo enerxético que supón, que tamén temos que pensar no impacto ambiental, non solamente así en etéreo, non? Que tantos megavatios. Pero, bueno, eu creo que dos desafíos tecnolóxicos así que temos máis próximos, e tamén falamos deles, ese de facer a IA explicable, que poidamos entender que efectivamente se estamos pedindo algo, sabemos por que nos está devolvendo o que nos devolve, de onde sae, que realmente vexamos que o tipo de petición que nos facemos, a refinamento desas peticións, está respondendo a iso, o sea, que non é un algo, ou que é unha especie de gurú que falamos, digamos, non estamos condicionando o tipo de resposta que obtemos. Esa é unha das grandes, todavía, desafíos de facelo comprensible para a xente, non? Outro moi importante tamén a nivel social é que exista ou que se poida implementar algún sistema fácil para refutar ou discutir os resultados dese algoritmo. Neste momento, creo que en España ainda non temos moitos exemplos desos, pero en Estados Unidos, que xa son moi botados para diante, eso da protección de datos, teñen bastante menos criterio que a nos así de protección, pois estes sistemas están implementados, por exemplo, e deciden como vai a ser túa pensión, ou se vais a ser funcionario non, porque teñen ese sistema dos tenures, que se fan de acordo a unha serie de criterios e de algoritmos, e de repente resulta que non te renovaron o contrato. E como é... O sea, necesitas saber como está organizado ese sistema para que tú podas rebatilo. Entón, eso é un dos grandes retos. O tema da protección de datos, tamén falamos del, o cumprimento de regulamentos nacionais, supranacionais, porque aquí todo vale, o sea, de momento é eso, ChatGPT usa e logo vamos arranxando como podemos o que se atopa como brecha, non? Pero tamén a responsabilidade empresarial desa creación e implementación do resultado da mesma, o sea, que pasa o impacto da IA se é negativo, quen é responsable deso, tanto se é intencionado como non. Eu penso que son así dos grandes asuntos que son claves, non, a hora dos desafíos. Non me acordo que era. E da brecha social tamén. O da brecha. Bueno, pois mira, así falando, que estábamos falando así do... E tamén falaba Lorena, como non, aquí a referencia. Facía moito tempo que non saía o nome. Facía moito que non falábamos de Lorena. Bueno, pois falábamos de tecnoloxías que o ben facilitaban a aprendizaxe, o proceso de ensino-aprendizaxe, ou ben favorecían a inclusión. Eu penso que a IA ten o potencial para favorecelo. O sea, dende o punto de vista lingüístico que estábamos falando, o tempo é o que é, non nos dá a vida para todos, e temos que andar preparando un material super estupendo en galego, pois temos que andar buscando, vamos a pensar aí en antigo, en Google, a ver as imaxes, ou non sei que, a ver como poño os textos, traduzo os textos, isto gústame, pero está en inglés. Bueno, para eso vai nos axudar. Tamén, no punto de vista de, por exemplo, teño un alumnado con unha serie de características que necesita unha personalización da aprendizaxe, e eu teño 25 alumnos. Bueno, pois, se iso axuda a que poida personalizar ou crear materiais adicionais ou materiais de soporte na base do que estou pensando, eu penso que ten potencial para ser unha grandísima axuda. Eu penso que sí, como todo. Que esa axuda teórica ten que ver con unha formación do profesorado, con unha integración contextualizada moi ben no que estou facendo e tal, é fundamental, porque senón pasará o que intentan as grandes empresas que fagamos, que a IA, ou a IA xerativa, sea unha cosa divertidísima para xerar vídeos jajaja e pouco máis. Eu penso que aí é moi importante que nós teñamos ese coñecemento para facela útil, para facela
unha ferramenta realmente de inclusión. Eu creo que sí. Eu creo que ademais tamén para a brecha socioeconómica é moi importante, sobre todo nestes primeiros compases, que aínda tens uns custos asociados, como dicíamos, moi altos, é moi importante integrarnos na vida escolar, porque posiblemente sexa para algúns das nenas e dos nenos que están ali a única opción realmente que teñan de entrar en contacto, de aprender a empregar. Entón, sí que creo que a tecnoloxía en xeral é unha ferramenta e pode axudar, sobre todo cando a integramos nos procesos de educación pública, a igualar as oportunidades que teñen os rapaces e as rapazas para poder acadar a excelencia das competencias que despois van precisar para poder continuar. Non introducila implica que posiblemente no momento no que lles fagan falta, algúns deles non teñan esa competencia adquirida. E iso pode implicar unha desventaxa, entón non tiveron as máis oportunidades. Entón, sí, a escola ten que reaccionar coa sociedade, e a escola ten que adaptarse. E, polo tanto, eso, de xeito informal, é un melón que hai, é un melón que hai que abrir, é un melón que temos que integrar e mirar como comemos entre todos, pero o importante é comelo entre todos e que non o comamos solamente un. Non, está claro. Non, porque se deixas a estas grandes empresas, o objetivo empresarial é totalmente diferente. O sea, eso está claro. O sea, aí o diñeiro é o único que conta e ao final o produto somos nós, así de claro. Así que, cando a aproximación na escola presenta outras formas de traballalo, dalle aos alumnado todas as ferramentas para poder polo menos explorar, incluso a nivel laboral, estamos aí falando das IAs, eu creo que hai unha oportunidade enorme de traballo dende as linguas, dende, que estamos dicindo, dende o campo de ciencias sociais e tal, para desenvolver aí un traballo estupendo, o sea, que non hai tampouco que desallo a STEM, que parece que todo isto que ten que ver con algo de informática ten que acabar nas mans dos STEM e é un peligro. Digo eu que vivo con eles. Bueno, xa finalmente a última pregunta é para Fátima, e xa é a máis aplicada, máis centrada no que nos reúne xa en concreto, que era as dificultades, oportunidades, bondades, maldades, perversidades ou alegrías que lleves que están asociadas e que lleves a todo isto, cando queremos relacionalo co ensino da lingua, literatura e cultura galega. Pois mira, no ensino en xeral, hoxe saindo do instituto ia comigo un profe de matemáticas, que non serán eles os que lles teñen medo, pois díxome, dubido moito da aplicación. Non sei se terá máis beneficios ou desvantaxes. Entón, primeiro temos que superar esa barreira, porque agora mesmo, e sobre todo creo que houve algo que se nos escapou na educación en xeral, que foi o uso do móvil, non? Escapouse nos integrar iso dunha maneira, se era posible que fose positivo das pantallas. Entón, agora mesmo hai unha corrente moi negativa e estáse a asociar coa inteligencia artificial. Entón, hai unha barreira en boa parte do profesorado de prefiro que non. Prefiro que non, a ver se nos vai pasar o mesmo e non sabemos aplicalo. Entón, aí ten que haber unha formación, xa o dixo, unha formación do profesorado para que vexa que a inteligencia artificial é absolutamente positiva, que ten un uso nas linguas enorme, que entra na modernidade, que non quita de outros aprendizaxes máis tradicionais e que non hai un enfrontamento con eles. Hai que tratar co profesorado como poden traballar coa inteligencia artificial e que non teñamos medo a aplicala na xusta medida que queiramos, empezar pouco a pouco, pero non se nos pode escapar como o uso do móvil. Que de repente tiñamos o móvil implantado na clase e non estaban facendo nada do que queríamos nós, porque non sabíamos como entrar. Non podemos escapar a inteligencia, entón hai que formar o profesorado. Por favor, antes de poñer unha materia de inteligencia artificial, formádesnos, que haxa un profesor aí, unha profesora, porque estaremos encantados de dala, pero temos que estar preparados e que ese curso sexa moi positivo para elas e para eles. Ese é o problema principal que lle vexo, que agora mesmo todo o que supón esa modernidade, pois parece ser que hai un bloqueo no profesorado polo mal que funcionaron algunhas das ferramentas, e xa non me quero referir nalgúnha ferramenta que hai que mellorar moitísimo, que se pode facer, que é o Disgal.
que hai que mellorala. Entón, agora mesmo estamos dubitativos e queremos participar e queremos ter inteligencia artificial e precisámola, porque é certo, no meu instituto, o noso nivel sociocultural é modesto. Necesito que o meu alumnado teña acceso a estas ferramentas, pero creo que sexa un coñecemento absoluto. Iso é o que nos falta, creo. Eu personalmente recoñezo que eu teño medo, quer dizer que eu estou máis cerca do profesor de matemáticas que moitas veces, non? Ben, pois, con isto están todas as preguntas acabadas. Se queredes alguén dicir algo máis, e se non, se o público quer fazer alguna... Hai por aí preguntas, aí atrás. Sí, pronunciamos un poquinho... Espera que che dan aí o micrófono agora. Digo que eu empecé a usarlo así por pouquinhos a partir deste curso e a primeira cousa é que me quito traballo porque, claro, xa deixei de levar traballos feitos para o alumnado para casa porque xa me deixa de ter sentido. Pero sí que quería facer unha reflexión sobre como ahora mismo, a mellor dentro de 2 anos non é así o de 1, é moi diferente usar as IAs para galego e para castelán por 2 motivos. As IAs generativas máis populares nos rapaces, a maioría, como nos enseñaste naquele congreso, a maioría non existen en galego, como así, a maioría non. Entón, aí xa se ve un factor, non estamos na mesma modernidade, que é un tema interesante. E o segundo, que agora mesmo é máis popular, que é o OpenAI, cometen tantísimos erros en galego que eu só fui capaz de traballar a partir dos erros. Non pasa nada, foi interesante, pero non é a normalidade. Entón, pois, por poñervos un exemplo, en un texto que ia facer en segundo de bacharelato, deixense pegar o móvil, utilizar o OpenAI, todo o que quixeran e tal. Pero o que me tenían que entregar tiene que estar ben, que podemos usar correctores e todos. Pero acabo de decir un alumno, non pasa nada, o que íamos facer, pois, que se me orgullo antes, con el exercicio, utilizar o OpenAI en castelán e traducir o que funciona moito mellor. Entón, eso foi como un golpe de realidade, isto non vai igual investir en galego, pero o exercicio era que estaba orgullosísima de que se me ocurriera semellante idea boa, pero non me serviu absolutamente para nada. Pero, por exemplo, outra vez, aproveitame con eles, coa explicación do pronome persoal, e foi tal barbaridade, apesar dos prompts que íbamos matizando e matizando, non, este exemplo está mal, non é isto non é un pronome, íbamos explicando, foi interesante, e chegou un momento que, con toda a educación, díxome que non sei que non estaba feito. Outra vez foi con poesía, e rima moi mal, pero, bueno, valemos para, eso xa pasa en galego en castelán, valemos para traballar aquí, non estivo ben. Pero sí que me parece ainda que agora mesmo traballo para nós, para os de galego, non é ainda natural, é diferente. Primeiro, confunde galego e portugués muitísimas veces, depende dos días, das horas, non sempre. Tens que insistir, non, pero como estás dicindo en portugués, eu quero en galego, a veces é capaz, pero fallo con realmente moi poca calidad. Por exemplo, en literatura tamén é moi interesante. Xa sei que non se debe utilizar para iso, pero a veces os alumnos buscando... Bueno, pues a veces nos dice tal autor, xa me advirte, xa nos advirte que non ten datos, o aberto, claro, o normal, o sea, o normal, o xa normal non ten datos, entón xa nos advirte que vai facer erros. E, efectivamente, son espectaculares os erros. A veces tamén hai que traballar con eles, pero eso se pone en castelán, sí que pasa tamén. Ou non sei, pois non sei, pois preguntas por Manuel Antonio e fala de Manuel María, por exemplo, con todas as obras, con todo, ou pregunteille por mí, por curiosidade, e tamén, pois, todas as obras que escribían, non escribí ninguna especialmente, pero, bueno, así de como moitas. Entón, bueno, outro sí que me parece interesante, como ainda unha cosa non para nós, é diferente. Ou non hai voces, a veces, nos hai voces, que estáis traballando nisso. E tamén boto de menos, o que decían antes, vou disparar para o café, aproveitando, que os sexan moito máis directas as formacións. É dicir, unha vez adquiridos os principios básicos, que, como dicir, de matriz xa non imos aprender, entón, unha vez adquirido básico, máis formación exactamente na mesma materia e no meu
meu nivel, o sea, non en infantil, bueno, en primaria, que sei, pero no meu nivel, para mí unha materia, mellor de menos xente, pero esa formación concreta, non formación tan xeral, porque entón, creo que non nos vai servir. Por alusión, son... Bueno, terémoslo en conta, de todos os xeitos tamén, sí que invitolle a calquera tamén que teña esa percepción, que o faga chegar por medio das deteccións de necesidades, porque a fin de contas son tamén as ferramentas coas que despois nos montamos os planos de formación. Entón, se vostedes detectan que hai unha necesidade dese punto e ven que non hai resposta agora, invítolles a que a cubran, porque é a ferramenta que nós tamén, dende o CACI e das asesorías, temos para poder organizar os planos de formación. E tamén para legitimar, en moitos casos, o que estamos facendo. Estamos facendo isto porque hai estas necesidades detectadas e chegaronnos tanta xente que nos solicitou isto. Entón, nesos casos, eu invito a que de verdade se detectan unha carencia de información, non lo comuniquen. Porque nós o que queremos precisamente é formar o profesorado para que poida facer o seu traballo o mellor posible e do xeito que lle resulte menos doloroso. E para iso tamén necesitamos contar coas súas opinións. Entón, mellor que mellor, dicir, perfecto. Algo máis por aí? Alguén quer contar algo máis? Algo de intervención? Aliar? No, está... Que non hai, que non funciona. Boas tardes. Para Forma rápida, escoitas. Sí. Primeiro agradecervos todo o que expuxestes. Eu vim aquí con moito medo tamén, e moito escepticismo, e confeso que son ignorante na materia. E agora, ao rematar, sigo con mesmo escepticismo. E o mesmo medo. Quizás máis que medo, escepticismo. E vou explicar por qué. Ás veces vexo certas que falta, como antes de implantar, de facer cursos, unha reflexión máis con espírito crítico, con ese espírito crítico do punto que dimos ao alumnado, sobre o que significa implantar as tecnoloxías e que nos dirixe. Eu creo que aquí había dos conceptos contradictorios. Un era a creatividade e outro a productividade. Eu creo que a escola se inclina claramente da productividade, porque cando chegamos ao segundo debate, aos alumnos non les pedimos creatividade. Entón, eu digo moito de que estas novas tecnoloxías veñan a implantar unha creatividade, non? Porque a creatividade supón todo o contrario do que estas tecnoloxías que aceleran o tempo. A creatividade implica a suspensión do tempo para pensar. En cambio, as tecnoloxías o que fan é acelerar os procesos de asimilación de datos, pero non unha reflexión sobre os datos. Eso é unha reflexión así previa que tengo. Pero decir, que antes de fazer cursos, creo que teríamos que reflexionar máis profundamente sobre as implicacións éticas e filosóficas de que implica isto, non só para alumnado, senón para nós como docentes. Despois creo que tamén hai outro problema de pragmático, que de contexto, que eu levo xa 30 anos no ensino, non? Xa pasamos por unhas canas. Sempre se nos vendeu a idea de que todos os procesos de digitalización e de incorporación de novas tecnoloxías iban a ser unha forra de tempo, unha mellora da nosa calidade de vida como docentes e un mellor aproveitamento para dedicarnos precisamente a outras cosas máis de lecer ou máis de creatividade, de espírito crítico. Eu comprobo que a medida que temos máis tecnoloxías que aceleran os procesos tecnolóxicos no ensino, máis cansados estamos. E por qué? Porque isto se insire nunha dinámica, as tecnoloxías están inseridas no capitalismo, están dirixidos por empresas. Entón, este capitalismo acelerado das tecnoloxías vai sempre por diante da nosa capacidade humana para asimilar a nivel pedagóxico. É dicir, eu seguramente acabarei usando o ChatGPT e todas estas tecnoloxías. Non o dubido, e intentarei facelo o mellor posible. Non estou dicindo que se son negativista da tecnoloxía, pero a miña capacidade humana e a miña fatiga, eu creo que, non sei se se estudia, os profes creo que están vivindo un proceso, polo menos da miña xeración, de fatiga digital. É dicir, cando eu chego a asimilar unha tecnoloxía, a empezar a usala con espírito crítico e con un porqué nas aulas, xa hai outra cosa. Entón, é un momento que a vida non me dá. Entón, cando vos mesmos estades usando o concepto de aforrar tempo, pero aforrar tempo para qué? Para seguir traballando máis.
eu non podo escapar deste escepticismo, porque vexo que estamos asimilando os conceptos do capitalismo e levándoos a escola da productividade. Para que queremos tantas tecnoloxías se ao final os alumnos non leen libros? A mellor teníamos que empezar por aí. A mellor, e además hai un concepto de modernidade asociado á tecnoloxía, que creo que tamén saiu por aí en determinado momento. O galego moderno porque está en o chat GPT. Pero a mellor o moderno hoxe en día, o revolucionario, é ler un texto en galego en voz alta na casa. 5 minutos. Quero decir que non estou negando o valor de que incorporemos esta tecnoloxía, pero creo que tal como se está facendo sempre vamos na parte detrás do vagón e facemos as cousas sin entender todo o que hai detrás. E creo que somos un pouco como títer desta tecnoloxía. Somos o complemento do móvil. Non o móvil, non movemos o móvil. Entón, eu, desde o meu espírito crítico de humanidades, aplico o meu escepticismo e expoño aquí que é un foro onde as humanidades están presentes. E desculpade o exordio desta conclusión tan estética. Son 30 anos de experiencia e non nego o valor dos cursos de formación, non nego o valor de que se usen todos os medios tecnológicos distintos, de que cambiemos a avaliación, pero o do espírito crítico na escola, si o teñen algúns profesores e algúns profesores a mí igual, pero o sistema en sí, o espírito crítico está en todas as leis educativas. Cando ti te sais un poquinho do carreiro, xa está o inspector, as familias, o espírito crítico é realmente. O espírito crítico. Perdón, pero eu creo tamén que o profesorado tamén non estamos cansos da tecnoloxía que empregamos para traballar co alumnado, senón casos da burocracia que temos que poñer e cubrir informáticamente, que tamén é o noso proceso de traballo. Quero che dicir, creo que estamos cheos dunha parte burocrática que ten que ver con novas tecnoloxías, por exemplo, o noso PROENS, non tan querido, e que nos agota para facer máis cousas. Eu non asocio o galego á modernidade, eu digo o que eles e elas perciben da nosa lingua, entendes? A min creo que se eu tivese tempo e me lesen o libro e me contasen, a min dame igual que me manden un audio que me entre pola aula virtual, dame igual, teño a necesidade por cubrir unha programación de dicirlle aos pais, non, eu avaliei aquí cun audio que utilicei, é certo, encántame sentarme, oxalá, pero tamén quero introducir novas tecnoloxías, aínda que me custen a mí máis, ou aínda que eu non as vexa tan útiles, para chamarles esa atención. E que eu teño que obrigarles a ler, non quero obrigarles a ler, horrorízame, entendes, obrigarles a ler. Eu quero, encantaríame que me lesen o libro o que queiran, 15 libros. Cantos de vos poñedes unha lista enorme porque xa non lle poñedes un libro o que ti queiras. Profe, mira, Lynn Robinson Crusoe, que non ten un autor galego, dame igual. Dame igual. Que Lynn Robinson Crusoe, pero non estaba en galego, comprocho. Entendedes? Non é iso. É como busco o xeito de chamarlles a atención, de que lles guste, de implicalos. Teño que entrar no que eles usan, teño que mandarlles un TikTok, mándollo. Yo non me encanta, eu creo que eu estou cansa da burocracia. Non quero, hoxe estiven incluindo a rapaces no transporte escolar. Non quero estar preparando actividades. Nada. Eu quería o tempo para agradecer, cando falei de aforo de tempo. Eu entendo perfectamente e comparto. Eu o único que vexo que para chegar a ese espírito, o sea, o que non podemos negar é que os nenos e as nenas, cada vez en idades máis tempranas, van a ter, porque nós non educamos a nós. Nós, o sea, traballamos nunha escola na que somos un dos artícipes de unha educación formal, pero educamos todos. Entón, eu creo que é necesaria que nós, máis que utilicemos utilicemos nas aulas a inteligencia artificial ou que utilicemos para nós, se queremos, para o noso rendimento, non? Para non seguir o que dixeches ti, que tes moita razón neso.
é un pouco saber de que falan eles, non? Ou a que se expoñen os nenos e as nenas para que realmente eles tamén podan ser críticos nunha sociedade máis xusta. E se eu non teño ese coñecemento, o sea, non sei que se é necesario ou non é necesario, ou as eivas que ten este sistema desde dentro, tampouco podo cambiar nada, nin podo axudarles en nada. Non sei se me explico o que quero decir. Non se trata de que eu posiblemente o se chegue a casa e diga, abur, hasta setembro non é boa cosa. Non, seguramente, pero sí creo que é necesaria facer unha conciencia social, non? Ou crear unha conciencia social e que os profes sexamos moi conscientes da que nos ven enriba como sociedade, porque se nós non modificamos, o sea, eu creo que a inteligencia artificial é distinta a outras revolucións porque nos vai pasar por riba enseguida, non? E se nós non estamos ou non somos conscientes da que nos ven enriba, non podemos preparar ao noso alumnado para o que lles ven a eles que é peor que o noso, porque nós tamén, eu tamén estou cansa un pouco, non? Deso. Non, creo que estes foros sirven para eso, para poñer en valor ou para presentarnos a realidade tal como é, que non é a que nos gusta. A mí non é, eu de verdade que se me din agora, mira, neste foro vamos a decidir inteligencia artificial sí, inteligencia artificial non, e ti vas poder decidir que vou decidir non. Eso teño clarísimo, pero que creo que esa decisión xa non a temos nós. Entón, todo o que podamos facer conscientemente e con formación para, desde as humanidades sobre todas as cousas, para axudar ao noso alumnado, non, que ao fin e ao cabo é o futuro, a convivir de xeito que a sociedade, de que sexa unha oportunidade e que as empresas, precisamente esa guerra que temos que librar contra as empresas, non cheguen aí, pois creo que tamén como docente, non, porque as docentes ao final tamén, pois un pouco somos activistas sociais as que queremos. Tamén, pois, tenemos que implicarnos aí, de algún xeito, e non nos implicamos sin coñecelo. É imposible. Non, entón, eu comparto todo o que dixetes, todo, comparto todo. E é máis, me gustaría permitirme o luxo de decir, pero non creo que non lo podamos permitir como sociedade. Non o creo. Porque creo que vai, bueno, eu estes días, eu era totalmente ignorante desto hasta que me chamou Elisa, grazas, mil grazas, pero eu creo que a que nos ven en riba é que non vamos a escapar e que eles e elas tampouco. E entón, se o noso acompañamento é formado e é conxunto, non? Pois é outra... Eu estou cansada de ir a manifestacións, de querer que as matemáticas se den galego, de verdade que sí. Todos os días digo, me poderé levantar un día e dicir, non vou loitar por nada, oxalá pudera ser isto. Pois agora, por desgracia, cansadas como estamos, pois nos toca un pouco, creo, desde a mesma perspectiva, ou a mí me toca porque non son capaz de evadirme desto, pois formarme para axudar a que os nenos e as nenas se enfronten dunha maneira o máis ética e que construan eles e sean capaces de construir un pouco pois esa vida. E igual esta visión miña é un pouco cansada e utópica, igual sí, porque tamén sei que é moi difícil e sola imposible. Pero eu creo que se aquí estades todos os que estades, incluído ti, que pois é porque tamén de algún xeito nos preocupa ou queremos saber o que ten encima. Entón, por iso tamén falaba un pouco de eso, de crear liñas de colaboración nos que a nosa visión desde o lado humanista e desde a perspectiva social pois axude un pouco tamén a construir un coñecemento tecnolóxico pois máis xusto e máis crítico. Porque se non temos máis crítico, que é difícil, porque eso sí que eu tamén sei que, de feito, eu estaba estudiando magisterio, ahora cando eu xeches esto, eu estaba dicindo, Dios mío, eso ten que ser dificilísimo, era o que máis difícil me parecía, construir espírito crítico, sempre me pareceu dificilísimo, pero creo que non hai outra solución, e o que o espírito crítico se forma a través do coñecemento, que non hai outro xeito. Entón, pois con todas as eivas que ten este sistema, este país, e tal é o que temos. E xa digo que comparto todo o que dixetes, todo, todo, estou contigo en todo, no esgotamento, no escepticismo, estou contigo en todo, pero creo que non lo podemos permitir. Sí, bueno, nada, se me permitides, digo, verdade que, bueno, moitísimas grazas polas vosas intervencións, por esta discusión foi tan interesante e sobre todo porque tocastes miles de temas que eu creo que daba para seguir falando, pero bueno,
comentabas que eu concordo, por suposto, e concordo tamén co que estaba dicindo Ana. Isto venos en riba. Eu digo máis, hai cousas que pensamos que imos poder controlar e que non imos poder controlar. Por exemplo, determinadas cuestións éticas e determinadas cuestións que teñen que ver con como estamos alimentando a inteligencia artificial e como todas as nosas interaccións van alimentar a inteligencia artificial, porque a ética non vai ser capaz de facer isto. Hai unha máxima que é: si se vai poder facer, vaise facer, non? É dicir, non imos ter un freno ético, porque cando ti queiras facer unha tese de doutoramento e teñas gravadas 20 horas, falo dun caso do meu campo, e teñas gravadas 20 ou 50 horas de informantes que gravaches por aí, e teñas unha inteligencia que xe permita subirlle todas as horas e que che devolva transcritas e etiquetadas, valo facer. O sea, ímolo facer. Entón, vai ser moi difícil poñer un límite ético a determinadas cousas. E isto venos en riba. Eu estou moi de acordo con o que estabas dicindo, Tiana. Non, claro, concordando con esa visión e que é un pouco que dicía antes, non? Témola aí, hasta certo punto, é un pouco invisible para nós. Non somos moi conscientes, aínda, pero está aí. Eu creo que debemos estar o mellor preparados posible. E eu tamén vexo problemas en relación con esta cuestión do capitalismo que comentas ti, que son evidentes, ou, por exemplo, o control político que isto pode implicar na ciudadanía. É dicir, bueno, temos o caso de China aí, non é algo tan distópico. Estamos alimentando o noso móvil todos os días con reconhecimento facial, todos os días con... No, a onde van eses datos, como se manexa, que fai Apple con iso? É dicir, que aquí temos problemas por diante realmente de unha magnitude importante. Os que sinalabas ti tamén, José, ao final, pois a mí pareceme que son moi importantes, pero o foro era para facer todas estas reflexións, non deixar de facer tamén estas reflexións que creo que son super importantes, pero tamén tomarnos consciencia de que isto non é simplemente unha ferramenta que vai mellorar o proceso de ensino-aprendizaxe. Non, non. É que isto é algo que nos ven e temos que conseguir integralo, manexalo, ou non sei, porque vai afectar a procesos colectivos. Vai, imaginade, a que non haxa que ler. Non é algo tampouco tan, non? A que non haxa que ler, a que poidamos abandonar outra vez a escritura tal e como a coñecemos e volver a unha oralidade e manexarnos simplemente oralmente. Non é imposible pensarlo, non? Entón, bueno, non sei, eu sí que vos quería agradecer todas as achegas porque me encantou e aprendi moitísimo e dá moito para pensar, así que, por a miña parte, de verdade, moitas grazas. Bueno, pois solamente son as 7:30, se non me equivoco, estamos próximos, que é a hora en que isto chega ao seu punto final. Tamén vos quero agradecer a vosa presencia, a que viñerades aquí, partillar connosco, tamén o Consello da Cultura Galega, o foro e as facilidades a súa disposición, e a todos vos a vosa presencia, a vosa asistencia. Espero que vos gustara. Doxe nun ano, como se di na miña terra. Moi ben.